Went to hell, I met some friends. You know it's not that bad. Cocktails and cigarettes for sins I don't regret. But someone thought it best to raise me from the dead. So let's put on a show. I hit more demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Sticks and stones, I'll break your bones if you call out my name. Pentagrams and crooked laughs, a curse you can't explain. Can drop my feet, let the fun begin. Call out the minis and the skeletons. Join us or pay the price. Eternal sacrifice. You're running out of time, and soon you'll be all mine. I'll never let you go. I hit more demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Hola a todos, que tal estades? Hostia, hai eco, esperade. Listo. Vale, ahora vou poñer esto. Esto por aquí. Un momento. Vale. E agora habilitar Discord. Ahora estou. Estades? Aí? Hola, sí. Hola, boas. Estou aquí. Invitaxesme, Brais. Non te teño en Steam, non sei por qué. Pero, que raro, sí que sí, Ahora. sí que metes. Acabas de conectarte, cabrón. Claro. Ah. Eu neste xogo podo... Un momento, Vou a... Silenciome. No, porque... O sea, estás en stream En xa. Discord, en Discord. En Discord, claro. Silenciome. Pero por qué? Polo xogo, non? No, non entendo. O xogo ten chat de voz. Ah, sí, pero temos que estar todos xuntos. A min petóuseme. Cal lle diches ti, Merce, ao final? Algo medio. Vale, pois vou cerrar este porque petóuseme. E voulle dar outra vez, porque está petadísimo. Como era isto? Pic. Ai. Biblioteca. Davis, faltache unha das túas frases estrella. Que frase? Escoita con atención. Non escoitas Hostia, nada? Quedoume auga por aquí. No. Merce, pégate máis ao micro. Pero é que Merce non estou na partida, non vos podo escoitar. Invítame outra vez. Pero Merce si non estou en está Discord, me cago. silenciado. Claro. Pero entonces que teño que escoitar... Non entendo, estou me perdendo. Ui, invitei a Merce. Non entendes que tens que escoitar? Pois escoitase ben, Vale. Bueno, entre na partida. Estou intentando entrar, pero non me deixa aceptar esta puta merda. A ver agora. Invito tú, Merce. Xa está, xa está. Eu? Ah, xa está. Non sabes invitar a alguén ou que? Non teño Davis en Steam.
Vale, estou con vos, silencio en Discord. Vale, vale. Ahora. Buenos días. Hola. Ai, tes unha tirita na cara, por qué? Porque sempre caio e fagome daño. Espera, teño que subirlle un pouco as voces. Brais, pasa a bola, pasa. Uy, mierda. ¡Hala! Tú que llevas pegar na cara. Que pasou, Merce? Non sei que lle pasou. Ha morido. Está chovendo, non é? Como sabías o que iba a facer? Home, dime, pasa. Como se lanzaban? En Q. Invita outra vez, non sei que lle pasou, morreu. Xa invitei, xa. Se lle das un balón co outro. Que pasa? Hostia, Caín, tirachesme ti, cabrón. No, é por darlle un balón ao outro. Pima, onde saliu outro balón? Espera un momento. Me sale invitación. Que pasou? mal. Que pasou? Non a podo aceptar. Non sei, que me invite así. Invito cheo, a ver, espera. Non che teño en Steam. Que me sale. Ah, sí que estás, aí está, enviada. A Chegouche. ver, mira, sí, a ver, está entrando. Aí está. Davis, que faz aí? Está entrando. É divertidísimo. Ei, Espera. ei, Hola. Ahora, Hola. vale, silénciome. Uy. ¿Por qué me cae seguido? ¡Eh! ¿Qué tiene los pés? Ay, espera, que me silencio aquí. Ya está. ¡Para! ¿Pero qué pasa? ¿Me empuxasme ti, Davis? No. como que no? Que mentiroso. ¡Ah! Es con eso. ¡Para! Ay, que no puedo subir. ¿Por qué no subes? ¡Sube! Veña, a ver, vamos a xogar esto. Non sei por que me escoito doble. Ah, Davis, non estás muteado, creo. No, é que creo que teño che moi alta. Espera. Ah, perfecto. Ahora. Joder, ca puta pelotita dos collóns. Vamos a xogar dunha vez. Vamos a xogar ao baloncesto, mira. Non quero xogar ao baloncesto. Quero xogar a escalar, veña. Veña, dolle. Dalle. Ai, Dios. Deixa de rebolar, mo. Por favor. A ver, que estades falando por aí, que non o estaba lendo. Eu quero probar o pic, aviso, dille. Hiciste Frida. Para eso tens que ter un PC. Por que escoito aquí a Davis? Donde? Estou silenciado en Davis, Discord, tua non? frase. A túa frase, Davis. Meu, cal é a miña frase? Que preguntas todos os días cando escoitas algo así? Non teño nin idea. Unha bolsa de plástico na que se Ah, mete a que mão. comes? Gracias, Davis. Cereales. Pero non a estaba escoitando comer, a verdad. Joder. A onde hai que subir ali arriba? Ao Machu Picchu, no?
Ai, deixa de tocar a puta trompeta, fillo, que pesado. Madre mía. Non se dixeron no conservatorio, pouco triunfastes, me falte la virgen, amigo. Rompíase a cabeza ao teu puto profesor. Ay, hostia. Pero para que a puta trompeta, mima. É moi pesado, é moi pesado. Claro. Por onde hai que subir? Como se sabe por onde se sube? Pois non é Podemos subir a palmera? Claro, non é un por donde. Hai que subir por donde sea. Cambiou o mapa, Bryce. Isto non estaba outro día, Home, claro, David, cambia cada 24 horas. A ver ese maletín del tesoro, quero velo. Traedes a mochila. Non ¡Eso, te, piruleta! non te movas, vamos a meter na mochila. Isto recupera vida e dache energía. Pero non te movas, non te movas. Vou meter na mochila. Ah, vale. Vin a xente explicar as cousas con máis ansia, Eu non, Sí, é verdade que- eu non sei explicar. En tanatorios. Non En te tanatorios movas, explican hostia. as cousas máis fácil. Joder, dalle, volta a bola. Oye, pero eu vou cargada como unha puta mula, así non vou Pois, subir nada. se queres deixar a mochila, levo eu. Tamén vin a tocar Por aquí, xente por aquí. trompetas con mellor ansia, Por que baixas, Brais? Porque hai que baixar para subir. Vou baixar, mira, podes baixar así. Así vas a facer daño. Uf, Que pasou? non te fixeches Está a daño. vida. É abaixo, a verde, abaixo. Está a vida. Vida, É estamina. pero é todo xunto. Si quedas sin nada deso, morres. Ah, vale. Vale, que hai que coller Cago en cofres Dios, desos, solo hai ou caixas de cereales e piruletas. É que estos dannos energía e todo, sabes? En plan, si vamos quedando sin energía e tal, vamos comendo de aquí. E por que che escoito con un eco como se isto fora o show de Truman? Arre la virgen! Porque se escoita así o xogo. Joder, pues para ser campo aberto, dalle ca puta trompeta. Hostia, vaime dar a noite, ca puta trompeta dos collóns. Aparte, Joder, tío. aparte o bicho de Merce ten unha cara de mala hostia que non pode con ela, chaval. Sí. Bueno, bastante accurate. Imbécil. Buenas, Pablo. ¡Ey! Vi de aquí. No, morrín, creo. Non morres, Carín. Ven aquí. non. Carichos. Vale. Espera. Aí vou. É que levo peso, home. Podemos te- Estabas a me estamina antes. Podemos te coller, mira. Si te acercas a nós. Aí está. Que Davis, pasa? Davis, mira eso. O cañón. Haz lo tuyo, Davis. Veña. Mira, aquela maleta dali. Mira, Merce. Bueno, a aquela maleta podemos ir sin cañón, Davis. Pois a onde queres que o poñalo? Pues non sei. Eu que me meto dentro. No, espera. Ai, atroreime, perdón. Aí vai. Ahora, si te metes dentro, ou alguén se mete dentro, encendemos aquí. Pero podes morrer, aviso. É como me meto dentro. Aquí. Ai. ¡Puntería qué! ¿Qué dis? ¿Qué dis da puntería ahora? Puse, no Pero si ven. dixemos que a maleta no. Dixemos que a maleta no. Teño un mosquetón, onde está? Toma puntería. Toma puntería. Burro. Hola. Hola. Para que é un mosquetón? Ai. Que susto. E Brais chejou. Eu non chejo, e Brais cheja. É que eu son moi bo. Mira, aquí hai un cañón, hai unha bebida energética tamén. Outro cañón? Non, increíble. Davis, hai outro cañón. Xa, pero teño que subir, meu. Sube. Mira, non pode. Teño un mosquetón, para que vale isto? Ah, polo no medio da parede, aguantas aí. Sin que te... Vai como un... Vale, tú. Haber sido encendido e saltado dentro. Eu fixeno antes, Pero non teño coordinación ningunha, tío. A ver, Aí está. aí vai. ¡Meu! ¡Meu! Vas meter a trompetita no cu. Ai.
Eu non sei como diche de subido aí. Vou probar eu o primeiro cañón. Que daño, fíxeme daño. Aí, estou? Tira jodido. Chejín, chejín. Ah, non, No, non. non chegaste, está. Bo. Queres probar? No, espera por Davis. Estou. Ah, estás aquí. Trepei. A ver, métome o primeiro. Encendedemo aí. Vale, encendo a mecha. Espera, espera, que non me metí, non me metí. Davis! Davis! Me cago en Cheguei, Dios. na que non sei onde estou. Puxéstelo... No, que cara... No, no. A ver, espera. Tedes aí bebida Non energética, encendo, se non, queredes. teño unha. Non é que non me entra un P, solo me entra un P, tío. Ahora, Eu non lle din, ahora, ahora. Ahora sí, oh. Que guapo. Encendei. Ahora ti. Bueno, pues collo eu a bebida. Hai unha zanahoria, unha cenoura. Como que chejín? En tua vida dixeches eso, diría. Non é... Ah, caí para baixo. Perfecto. Estás arriesgándolle aí, eh? Iu, Aí está. Espera por Bryce, espera. Teño un mosquetón. Eu teño este. Ah, non cheguei. Eso para que é? Subiste. Pinchas Estamos nun, un pelín máis arriba, Bryce. pinchas nun sitio e solta unha corda. Un Ah, lanzacabos. pero eso... Ah, que hai que subir máis rápido que a niebla. Sí, tardamos moito. Ui, Bryce, pois afila as patas, amigo. Tardamos moito, estuvo 5 horas para subir no cañón. Este nivel é máis jodido que o do outro día, eh? Non sei. A ver, estuvemos 5 horas pintando a mona, en verdad, por ahora non foi difícil. Non o vexo eu, Merz. Non o vexo eu, Uf. É Por que onde vamos? non sei como... Para aquel Sí, lado por non, onde por onde iba. vamos? É para onde queres irlo? Eu diría por aí, por arriba. A subida. Mira. Uf, aí tamén é jodido. Si, pois Lanza- a ver como subes. Coa Ah, bueno, corda. ten a corda esta. Veña, vamos. Merda, creo. Ai, non. Yo era ateo, pero ahora creo. Pero como subo? Ah, por aquí. Listo. Teo sube a las montañas. É como subo de todo. Como dá un chimpo. Sí. Ai, non sei como fixen. Vos. Esto es complicado. Vale. Aquí hai body block. Sí. Pero non é body block en sí, é que chocas co outro e fas Pois que o vou me outro... cagar en Cristo, porque Bryce... Dadme unha man, dadme unha man, dadme unha man. Non pode, Voume. non chegamos. Abaixo. Voume, voume. Collinche, collinche, collinche no aire. Cuidado, da que te salvei, Hostia, que risa mal rollo. Non é body block, empujas directamente ao outro. Non podo. Aí está. Buena. Vou, É que me pesan as cachas, meu. Teño a mochila de 40 litros. vou amigo, comer non unha me controlo. piruleta. Eu non teño comida desa. Si tes na mochila, se comes unha piruleta tes estamina infinita durante un tempo. Mira, podes facer isto. Pero Pero despois vencho como solo. miro que hai dentro da mochila, meu? Tes que deixar a mochila no chan. Joder, que te dá a soltar? Pero unha vez acabes a estamina durmes. Voume caer. Como? Unha vez que se che acabe a estamina entra o sono. El galletas exploradores? Tes fame? A fame é amarilla. Sí. Pois come os cereales ou... Buah.
Non biches como collín a Merce no aire, Brais. Foi moi gracioso, de Dios. ¿Cómo por dónde subiste? Oye, hola. ¡Ah! Que caigo. Podes ou non podes? No. Pilla, mira, pilla a piruleta e trepa como unha Que caigo. E trepa como unha loca hasta aquí, porque non se che acaba esta mina. Podes trepar dando saltos. Ya se me acabó a piruleta, Acabouseche. Sí, me dime un once con un piano de cola, amigo. E onde se me escoita? Hola? Non podo ir hasta aí, nin de coña, Dá só, como que non? Nin de coña. Hasta a pedra, eso sin saltar. A ver, vou baixar. E onde se me escoita? Coitadme, sí. Donde estás? Ni mi madre o que estou facendo. Para. É que non podo, é que non estou chegado a puta merda esta. Adiós. Morrín, 100%. Morriches. Merda. Da igual que si morres, arriba revives. Sube, Brais. Non sei moi ben por onde. Escoitasme de aí. Sí. Vale. Teño moita luz, non? Joder. Aí está. Mima, Brais. Subes como un tiro, mijo. Eu non dou subido por aí, Brais. Fame. Que? Eu non dou subido por onde subiches ti. Que digo? Nin de pao. Mira, por aquí de cosa Mima, xa está ali arriba, o desgraciado. Que tal, Lingweir? Todo ben? Buah. Que decides? Vou correndo e salto aí. Voume matar. ¡No! ¡No! Que pasou, Brais? Arriesguei moito, Arriesguei moito. Arriesguei moito. ¡No! ¡No! No. No. No, tío. No. Morri. Morrín todo morido. Solo estás... Hola. Solo estás ti vivo. ¿En Merce? Sí? Ah, no. Hola. Hola. Oh! Tô morto. A mí quédame pouco para morrer. Ai, creo que morro. Morres. Fijo. Morriches. Vaya puta hostia, me acabo de meter, amigo. No sé. Ahí está. Morida. Estamos moridos los dos. Eres un fantasma. Sí. Puedes resucitar en la estatua. ¿Qué estatua? Ten que chejar Brais arriba de todo. Xa está ali. Ves a nube de ali arriba? No. Ah, vale, sí. Si non morremos ningún dos tres e chejamos, a estatua convírtese nun objeto que nos dan. Vale. Cheguei arriba sin comida cunha trompeta. Joder, tiña silla que me molesta. Aí vades. Aí estamos. Su. Aí estou. Tem un pergamino que ler. E agora hai que coller isto. Mira. A ver. Un destes.
Aumento de moral. E non o comas, hai que quentalo 2 veces. Quéntalo. Outra vez. E ahora cómelo. Outra vez? Sí. E cúrese toda a energía e dache estamina a maiores. As mazás Vale. verdes nas comas, come só as rojas. Sí, as verdes dan ¿Por qué veneno. as manzanas verdes? Son Vale. venenosas. Gustavo, salúdavos. Hai que subir aí arriba. Como se chamaba o anime este? Assassination Classroom. Que hai un nípel así, amarillo, sabes? Fua, que malola aquí. Sí, sei calé. Fijo que el gen do chat sabe caleo de Assassination Classroom. Sí, eu sei calé, que Cando tiñen... chove, Sí, que é así grandote. Por que baixas, Brais? Hai que subir. é como subes aí directamente. Mira os 3 árboles de arriba, parecen un árbol do Zelda. Árbol escolo. A Nintendo non le gusta esto. Nintendo pódeme comer os huevos. Hostias. Mato, me se cae daqui. Sí, claro. No. Meu. Sáltalle, sáltalle aí. A donde? Ao árbol, ves? Uf, da que libraches, E mira pa min desde arriba. E agora? Agora tes outra liana pa baixo. Mira, que vai cara onde estou eu. No, onde está a liana? Ah, esa, e salto e agárrome. Sí. Teño un botiquín Onde aquí, agarro? por che vai facer Onde falta. ando, que é? Espera que chove. Si chove resbala. O que? O árbol? Todo en general, así que... Intentei decir eu antes. Pero si salto de aquí e me agarro. Agárrome cae, no? Eu creo que no, co botón do ratón. Ou non sei, é verdad. Aí está. ¡Mírame, mírame! ¡Qué buenísima, hostia! ¡Su! Vale, e Brais por que carallo vai por libre sempre, meu? Arre, hostia, co rapaz. Estou explorando. Brais, hasta logo, Mi madre. Uf. Dame a trompeta un segundo. No. Sabes o rapaz este que entrevistaron na tele era el niño trompeta? Eres ti literal, No, ese é Pau Cubar, sí. Eu son o neno de Super Nariz, soy un hijo de puta. Eu son eu. Tú eres a de... comprou no que carai, que traballo iba a dar. Comprou no que carallo vai dar. A ver, vaino, a ver. Comprou no que carallo iba a dar. Que traballo. Eso explota, eso explota. E fai moito daño. Envenenache este, non? Ai, No, cúrame, meu padre, cúrame, Non cúrame. podo, non podo. Eso marcha O botiqueiro, pero que carallo está? pa feridas, non po veneno. Vaya merda de botiquín, amigo. Isto que pasa se o como? E algo de comer non hai para min. Teño un coco, pero non sei que fai isto. Grandivalla Ese que amarilla. fai Brais mentre vos pintado desa mona. A veces, Brais, dame ganas de lanzar charlata de Red Bull que teño aquí. Sí, primeiro que ixámonos de Pero Brais. podes me dar algo de comer, por favor. Pois come isto, Toma. toma. Pero non sei se isto fai ben ou mal. Vale. Vai ben, Seguro. vai ben, fai ben. ¡Dame de comer, hostia! ¡Dame! ¡Dame! Xa che di! ¡No! ¿Dónde está? Dicho, comer! Na boca! ¡Dame! Que xa che dai! ¿Dónde está? Que fai? Que cho din de comer podes dar de comer a outro xogador. Ah, pues dame de comer más. Non teño máis, creo. Eso, dame eso. Vale, dame de todo. Ala. Que non curaba o botiquín o veneno. Vouche dar unha hostia no medio da cabeza esa amarilla que tes, amigo. Ai, Por que teño sono? Por que teño sono? porque a Que lata, pasa? a lata de Red Bull é energética. Ahora, Ai, mi maía. pero sono marchache rápido. Por que subimos aquí se non hai nada? Mira, ali hai 2 cofres, 3 cofres, 4 Sí, cofres. abaixo. Vou por eles. Abaixo, non arriba, claro.
Hai moito desnivel aquí. Hostia de carallo. Pero salto o árbol. O árbol, o árbol, o árbol. Me cago en la virgen, uf. Uf. Dobláronse os nocellos. Estas setas a mí foron moi ben, sempre. Globo, para que o globo? Caes máis lento. Vou comer. Farol. Tópatela. Hidratación. Pois hidratación tamén. Todo para dentro. E o farol? Para que o farol? Non sei, eu comín algo que me envenenou. Joder. A puta seta de Igual a merda. seta que sempre che ven ben. Mira, pois agora que vai a tomar polo cu. Patada. Por onde subimos ahora? Corazones. Eu sigo a Brais, que sempre ten sorte. Sempre ten sorte, tócate la polla. María Antonia. Pero non sei por onde subir, a verdade. Isto parece un pinado de carallo, igual por aquí. Cuidado que... Que ten pinchos non se pode, non? No, pincha. Polo que sea, no. E por este lado, Brais? No, por ese lado no. ¡Uy! Que fui algo venenoso, non sei o que. Vale, mira, hai plátanos azules aí que non sei para que valen. Aí hai veneno, Esas plantas son venenosas. Eu necesito Vale. empezar a comer un pouco, que lle di toda a comida a Merce. Pero por que hai venenoso aquí? Y la Joder! estoy codificando con un microprocesador X264 Slower 8000 de bitrate constante. Que si vou por ese cofre. Unha cascada e aí. Proba o plátano, a ver que pasa. O azul. Creo que che vai dar congelamiento. Non sei por que mo di o color ese. Congelamiento. Bueno, É venenoso. Subiste de Ai, salto? ai. Ai. acabo. Pola liana, sí, polos árboles e despois a liana. Vale. E agora para aí arriba quero ir. Pero non sei eu se é boa idea, porque non... Por aí para arriba, no, cabrón. Pa donde? Pois... Por aquí. Pero por aí a donde vas dar? Ah, bueno, ten arriba para conectarse. Vou caer. Como resbala a chuvia, que locura. Vou caer. Olvídate. Adiós, Sí. Davis. Salvime. Nada, non é boa idea ir por Entón, que aquí. carallo facemos aquí? Baixar. Baixar. Non hai descanso aí arriba, Davis. É que non chegamos, tío. Está moi alto. Como Eh. envenenando tu boca. É que ten que haber unha liana do outro lado. Vou seguir baixando para subir por outro lado, tío. Joder. Pero... É que ali arriba hai descanso 100%. Non hai trampón deste, non? No. Davis, e aí? Donde? Chegas desde aí? No! Onde estás? Hola? Que pena non habelo visto, tío. Aquí, aquí. Estou te señalando. Hola. Morriche. Sí. Home, Aquí semejante que é moi alto. ostión. Tenesme que recuperar, Cago en Dios. Estou moi jodido, Eu non salto mentre non para de chover, pero teño mitad a barra de veneno. Bueno, polo menos baixei. No, quería liana, joder. Puto hornillo, en serio.
Allí hai un cofre. Eu non sei que é eso oscuro que teño ao final despois da fame. É como en plan algo... Deron a revivirme, non sei... Que, Brais? Esa cocino 2 veces. Bueno, algo é algo. Vou empezar a cocinar manzanas pa... No, apagouse. Non sabía que o hornillo se apagaba, verdad? Hola. Hola. Non chego. Por que donde deixaste o Brais tirado? Arriba, porque eu caín. Non vou volver a subir hasta ali, que non se podía subir máis. Ah, pero eu creo que está nesa cascada de aí, no? De aí a que ves a túa dereita. Aquela de lá? Porque facendo daño á agua. Eu creo que... Bueno, non sei, é que estaba en agua. A verdade, facía daño. Aí está. Está chorando. Se vai a tomar polo cu. Eu... Pobriño. É que é jodido este nivel, É moi jodido. Onde estou con ele? Por aí. Vale, por aí podese subir. Merce. Por aí A ver, podese... ti onde estás? Por aquí podese Por que subir, non vas dille. para un... Pola esquerda de todo do mapa podese subir, dille a Brais eso. Vale. ¿Sabes cómo me siento? Son como campanilla, ahora mismo. ¿Sabes? Es como... Es como si... Son campanilla. Vale, por aquí podese subir. No, coño, tranquilo. Hostia. É que por riba Pero podese... vais a tocar atrás, son las plantas estas, Vou intentar subir así. Chovendo, veña. É que chovendo tardas Dalle un moitísimo. impulso, dalle un impulso, dalle un impulso. Uf, no, pues campanilla fallou, ya impulsou a campanilla. Vou esperar a... Vale, vou mirar a Brais, espera. Ah, mira, Brais está por ali abaixo, desas tarzas. Xa, pero... Está nese descampado. Espera, voulle dicir. Un momento, veño Vale. agora a Radio Patio, dame un Ah, sí, é verdad. Ui. Hostia, Non fúnebre, pasou nada, fúnebre. non pasou nada. Bebo isto? Vale. Díxome Brais que ten unha carracha na perna. Que Pois- que lle axudes. Está jodido. Ti verás si se mata. É que non sei como subir.
Vai, axúdalle, hostia. Pero se ti viches todo o que subí, Merce. Como? Está muerto e herido. Tino a un amigo teu. Si ti, Marquitos, que é da bicicleta, hai un pochanco, non o vas a axudar e siga subindo pola costa para arriba. E un cojón. Vas e axúdalle, Vale, vou, corre no. moito, baixa. Despois Moi ben, así me gusta. Imos morrer, No, no! Vanilla. Joder, Davis, hijo de puta. Vamos. ¿Dónde está? Creo que está desolado. A ver. ¿Está ahí detrás? Sí, por ahí. Está ahí al lado. Mira, vente Davis ahora. ¿Dónde está? Está en la niebla. En las tinieblas. Bryce, Ah, por ahí para baixo. Bryce, pero que fale, hostia. Que fale, fala. Mete su hostia como un piano. Ay. Bueno, antídoto. Bryce, ¿dónde estás? Abaixo, Fálalle, pona. fálalle, que está desolado. Abaixo de onde, tío? Non o escoito. Hola. Baixa! Abaixo máis. Si estás aí, mira. Baixa, de todo. Vai vir a niebla, non imos dar subido. Ven pa aquí. É que levo 5 horas cunha carracha porque o meu equipo abandonoume. Ay, que tengo una carracha, de verdad, qué puto asco. Jodísimo. Hostia, qué puto asco. Ay, Dios. Aquí está, quérela, mira. Ay, qué asco, no la quiero ver. Qué putísimo asco. Puedo comela? Era muy repelente. Puedo comela? ¡Comí a carracha! Madre mía, voy a vomitar. Ay, Dios. Non tes vendas, non, Bryce? Sí, Pois dame. Los collóns, toma. Por donde eu estaba subindo hai subida. Pois dime por donde. Pero ahora creo que non se pode porque veo a niebla e cerrou esa parte. Sígueme. Vamos a intentar subir por aquí. ¿Qué canción queredes que vos cante mentras? Polo río abaixo vai. Fat Davis. Polo río abaixo vai unha treta de pé. Vou poñer mentras o stream de Davis a ver como me insulta a xente. Un segundo, A ver. Insulta a xente. No, porque así tamén, si se portan mal, podo banealos porque son moderadora. Así que... Coidadiño, que andan cantes. A ver. Fua. Non me botaste desde menos, E corazones. Ahora, mira, así. Que cazo Dios. Bueno, teño que volver a facer directo, eu sei. Tranquilos, volverán. Estou arreglando mi internet. E máis, ao mellor compromo unha cámara. Vale, Ui, Bryce. que resbalo. Ahora é o máis difícil de todo. Alaba. A ver. ¡Matouse! ¡Matouse moitísimo! Má, onde me mandou? ¡No! ¡Sobreviviu! ¡Está vivo! ¡Mira! ¿Cómo? No, pero... ¿Cómo viviste? ¿Cómo se sobrevive a eso? Mira como trepa. ¿Cómo? Non entendo. E despois me... No final no! E despois me dis que non ten sorte, bitch. Como que sorte? Si me enviou no mismo punto que a ti ao Cuenca, fillo de puta. Sorte, di. A sorte é el que se quedou no sitio. Díselo. Ai, Dios mío. Ai, Dios mío. O meu personaje está jodido. Ten fame, feridas, envenenamiento. Non podemos
iniciar nivel e facelo ben? Ou isto é Sí, ilegal? veña, eu vou non facer, suicídome, veña. Sí. Ahora non morro, ichos, cando quero morrer envenéname. Pero lo David non. Non haberá... Ah, ui. Pero que estamos no medio de Avante. La Virgen. Voume caer desmayado, mira. Ai, que casi como antídoto. Para hablar con Davis. Oh, no, que trágico O esto. de Bryce volando e rodando polo fondo, épico. Épico. Estou? Hola. Como poño o gorrito? Ai, encántome. En configurar. Pero xa o tes posto. No, pero teño un novo. Non me acordo como se configuraba. Pasaporte. A ver. Ai. Mírame. Mira que bonito meu jorro. Veña, vamos a explorar, que non Veña. teño jorro de explorador. Aquí é, Doulle eu. Listo. embarcar. Ai, empezar. Joder, o noso avión sempre cae, Non Aí está. pillemos unha dereitas. A auga é buenísima. Playa. Esta playa? Playa. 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 Ah, coño, pero estamos no mismo sitio de antes. Sí. Que lle dá corda, ou? Vale. E a mochila tamén, di juego, jun de vos. Cago en Dios. Eu non a levo que me pesan as cachas. Vale, vale. Vou. Mira, aquí hai unha maleta, vou abrir. Mira, ali hai outra maleta ali arriba. Agua. Vilma! Mira que tupper de lentejas teño, chaval. Unha cenita ligera. Mira que tupper. Eso non son lentejas, eso é unha tostada con zanahoria. Con fabas, unha tostada con fabas. Come o Davis fijo, tome, home. Jarda na mochila ou leva. Podes jardar a ti, tes por jardar tres cousas. Ah, sí, xa vexo, vale. Hai ali outra maleta e ali arriba nesa pedra hai unha maleta verde. Que son as maletas verdes? Verde, donde? Non sei Arriba, se nas algunha pedras. Nunca abrí unha verde, Se creo. algo que dá máis fama que a outra, non sei. Pois é aí arriba. Vamos arriba, lo. Veña, vamos a explorar. Unha bengala, anda, que lle den polo cu. Merda, hostia! Empezamos con fuerza. Hai que subir aí, Hai que subir aí, Davis. Mira, hai unha naranja. Que é a naranja? A comer. E juego. Vai, xa conte ben. Bueno, pues que está feito, ¿no? Hai unha maleta blanca que é? Non sei, debe haber algunhas que teñen máis espacio para o feito. Esa é a maleta premium, Fortnite. Aquí, a blanca. A ver si do collo desta naranja. Un mosquetón e máis cuerda. Bueno. Non trouxe unha trompeta, fea. Ai, que gusto, moito gosto. Davis, ven. Vou. Teño aquí unha lata para ti. Toma. Unha lata. Buah. Eso, sabes por que che pasa, Bryce? Por ser un puto ansias e deixar os teus compañeros atrás e ter cero compañerismo.
Fixo de puta madre. Así é el niño trompeta, joder. Ou non ves? Bryce, se sigues reto donde vas, ali ao fondo ainda tes outra maleta desas. Tes esa máis outra máis ao fondo, reto cara onde vas. Tes tres ao fondo. Vale, tes esa. E a túa dereita ao fondo hai outra. Xa, e se non teño máis, Hai cousas interesantes. Sí. A ver, ó, vou. Eu vou buscando un sitio por donde subirme. Ai. Teño calor con este pantalón, igual vou no cambiar. Sí, vou cambiar o pantalón. Veño ahora, É que este está me dando un tes calor. unha corda aí. Vale, dame un segundo. Ah, cambiar o pantalón na vida real. Claro. Claro, porque teño moito calor. E Merce? Merce estaba por aí. Merce, eres un ansias, Merce, se subes moito e o resto non aparece un monte. Listo. Aquí outro era largo, está indo calor, Venciste Frida. En los geoños. Bryce, Sí, ¿dónde estás? aquí arriba. Eu estou aquí, hola. ¿Dónde estás? Aquí, mira. Hai unha maleta O aí. sea, Bryce non sei, eu estou por aí. Eu creo que Bryce foi por aí, non? Ah, mira, hola. Mira para o puente de arriba de aí. Pero, deixa-me coller a maleta. Oh, comida, cúndeme a Dios. Espera un momento. ¡No! Pensé que... Buah. Ah, por onde subiste para ir hasta aí? No, eu estou indo para o puente. Por aí, Merce. Puente non sei se vai ver. No, agárrate nos pelos dos huevos. Joder, me cago en todo, macho. Ai. Si non das, poñoche unha corda, que teño dúas. Eu tamén teño unha corda para colgarme dela. Cóllete. Colli... Non din. Estás aí, non? Sí, estou. Dame unha corda. Espera. Baby! Teño unha corda, Carla. No, Bryce, ti xa estarás sin dormir, amigo. Sube. No. Sube hasta lá arriba, me falta Dios. Non sei se usar... Tens a corda? Sí, non sei se usala para colgarme. Cago Pero en... valerá a pena... No, non vale a pena usala para isto. Sí, É ó. moi triste. Ah, pois agora hai que usala, porque eu non teño energía para subir despois do hostío que me comín. Ah, pero que a meto para arriba, como fajo? Mira, eu douche, fai ti. Que no, a corda poste nun sitio, dalle a ruedita do ratón para estirala toda e pola. E clávala na pedra. Mira, vou gastar unha. Ti desenrollas. Que eu só teño unha. Vale, pero desenrollas o máximo posible. E mantés con pulsar. E xa está. Claro. O que pero sobra, tíralo. Agora para subir non nos vale de nada a puta corda. Se subes ti e me após, eu dou subido. Porque eu... Sí, home, por supuesto, eu vou. Pero eu arriba non olvídate. Tal e como estou, mira, tomo isto de energía, pero... Espera. Espera.
Ala, subín, non a poñas. Pois merda, Davis! É que non dá subido. Meu, pois toma puta corda. Dama. A ver, espera, creo que teño outra. A ver si non cae así. Espérate. Espera, a ver. A ver. ¿Dónde está? ¿Dónde cae? ¿Dónde está? Pero mi cae. Sí, ¿Dónde está Corneli? vius un... Espera. Estou non soltando. Arre, hostia, mijo. A ver. Listo. Ainda quedan 4 metros de outra. Estás? Brais matouse. E agora aquí estamos jodidos. Volvemos a empezar. ¡Outra vez! É que eu non teño vida, como para subir aí. Pero subo por vos, non vos preocupar. Me cago en Dios. Merda. Reinicia, David. Teste que matar. Pero fallei un... Ah, e lo está nebo, Resbalas. Ah, hostia puta. Ah, xa está, non? No, resbalas solo, pero non te fazes daño. Davis, que me pasa? Estás resbalando solo. Por que estou dando backflips nunha puta némona? Hola, non podo salir. Ah, que estou morto, claro, non me podes cuidar. Teste que matar, oh. Aí está. Estades vendo un gameplay catatónico, rapaz? Vale, dademe un segundo que vou por un bocata. Mellor, Vale. Brai, sempre te bugueas que a porta do... Pero si eu estou aquí. Xa, pero cando sales sempre te bugueas. Cabrón. Eres un fillo de puta. Ris. Ahí está, canastón. Arre la virgen. Canastón. Pues si no me para ni Dios, Sí, a altura está chiparando bastante. Ai, xa estou aquí. Vale. Hai un modo de xogo. Hai un modo de xogo que é sin niebla, pero non dan recompensa. No, pero non esa recompensa, mijo. Aquí hai que pensar, joder, Bryce. Eu quero recompensas, eu quero... Nin a curota subides. Oíchedes. Dixo Carlita que non subimos nin a curota. Sube máis de rodillas. De rodillas me sube a curota. Ben, Brais, que che meto estas cousas aí dentro. O que lle vas a meter? Por detrás non conta. Dalle Q un momento. Aí está. Eu unha vez subín a curota, non andando, fui en coche, pero unha vez subín. Mira, Merce. Merce. Que pasa? Mira. Oh, eso? Mira esto, Merce. Ainda non pego isto. Merce, mira esto. Ai, que che pasou, corazón? Estás ben? Si me tes pulsado tetes gestos. R. If you want, I'm not covered. Please don't.
Vámonos. ¡Ay, una rana! ¡Ay, una rana! ¡Ay, qué bonito! ¡Qué bonito! ¿Podemos llevar? Me encantan más ranas. Dalle o clic con el nada más. O clic. Hola. Chamur. Hola, más rana. Payaso. Sí, claro. Chamuche, payaso. Pide ayuda a tus amigos. ¿Cómo? Pero contéstame a mí que é unha IA. Sí, creo que Hola? tens que facerlle unha pregunta. ¿Cuántos es 8 por 8? Carlita Muzarranas y Alevades metes 60 No me real me la respondo, fala. aí estás me mentindo, fíjate. Sí, No, pero pregunta despois clica. É como a bola 8 esta. Di Carlita que se a levamos, métese xente real nela e falan. Como? É unha IA. Sí, tal cual, sí. ¿Dónde está Ribeira? No, eso es mentira. Sois imbéciles. Dime aí. No me esperedes tampouco, compañeros de escalada. Pero si estás aí, Mima, si tens que aguantar a Davis todos los días, dache un ictus entonces. Claro, por eso non aguanto. Quero moita, Davis, non pasa nada. Tampouco foi falta que seas tan dramática, filla. A madre mía. Todo de chorar. Non vai subir nadie por esa maleta. No, vai Davis. Sí, Davis está ali. Me cago en Dios, solo encontro vendas, tío. ¿Dónde vas, Bryce? Pero por los cojos. Cocos. Qué rico, Dios mío. O qué? O cojo. O bocadillo? Un bocadillo vegetal que me fixo miña nai. Leva atún, cebola, lechuga... Adiós, por falar. Ay. Está forte a cebola do bocadillo, Joder. Lástima, por no esperar. ¿Dónde estades? Ah, abaixo. Aquí debaixo. Aquí, xa estou aquí. Vou comprar, que sempre ten sorte. No, non sei, agora estou mirando. Non teño ni idea. Ali hai un cofre, Por aí por dentro hai unha cova que fun eu antes. Vamos. E xa eres o sitio de antes, onde caímos. O sitio de antes era posible escalalo Hai con un vida. puente ali, hai un puente ali. A dereita, Eco. sabes? Sí, sí. Picamos ollos outra vez. Empezamos. Aí está. Chejín. O do cu. Gracias, Ontucho, por ese raid con 12 espectadores. Muchísimas gracias, tío. Por que te escoito doble? Caín, creo. Ah, no, mira. Non Mira sei. que non subo. Como que me escoitas doble? Ahora. Estabas desmuteado en Discord, desgraciado. Ah, pois non sei por que se desmuteou. Por aquí, Merce, era donde estábamos antes. ¿Dónde estás? Comendo. Ah, vale. Pero vou, estou, ¡No, que caigo! Cuidado, Aí intentamos subir antes, pero non teñamos energía e caímos os dous. Pero mira o puto Bras como trepa, mijo, que parece que vende o ejército.
Un placer, contenido de día de jefe. Moitas gracias, Tucho. Eu teño fame, direi, Ah, por que non vos parastes a coller cocos? Pero non claro, todos... Non antes todos... ¡Ah! de- Buf. Non sei que iba a decir, cagueime. Quedei en blanco. Meu, vasme empujar. Axuda a Merceo. Pero que non sei onde está. Está debaixo de nós, na vez? Das, collémoste. Veña. Colle, ven aquí. Aí está, collida. Gracias, amiguitos. E agora como subimos aí? E agora, mordisco bocata. Ñam, ñam. Pero... Meu, vas meter a trompeta no cu, meu. O sea, Merce pode comer un bocata e non pode tocar a trompeta. Non vamos dar subido, sabías? Fua, veixo jodido, de carallo. Vou comer unha barrita energética. Hasta onde hai que subir? Hasta aquí, mira. Non imos dar. Ai, quedou. Edín. Cóllete. Ahora ti, Merce. Eu vou me dormir, Bueno, de feito vou seguir subindo. Das. Veña. Collinte. Buenísima. Aí está. Ahora... Eu penso que viñan antes por aquí e non había moito sitio, pero bueno. O puente, non vimos. O puente, tú crees? Eu creo non, seino. Mira, fagolle 1360, salto pa aquí. Si, é por aquí. Vale. Dades. Se non rompo o puente, Sí, si... mucho ahora, pero... Deixadme ver unha cousa. Eu tamén vos digo, faime falta comer. Pero se acabas de comer un bocado. Non che chegou co bocadillo que te atragantas. Merce pa aquí, Merce pa ahora. Veña. Vamos, vamos. No, tranqui. Pero non tes comida, tiene na mochila esa que levas. Toma. Aquí? Eu teño comida, Teño unha caixa de cereales. A próxima vez mirade máis ben polos cocos e pola comida, desgraciados. Meu, mira isto. Si, ahora que me enseñe Merce o inventario. Mira. E agora por donde? Igual hai que ir hasta ali para volver a subir por alá, ou que? Ou por ali, mira, todo por aí. E subimos por aí. E temos mellor visión desde ali arriba. Vale. Pero que despois de aí vas a ter que volver a baixar, corazón. Non, porque subes pola pedra. Eu creo que non. Buah, sabes que estaría guapo que meteran? Volver polo cu. Trampas, rollo que vas por aquí e a terra cae, sabes? Ou... Sí, claro, Claro. como se nos dá tan ben sin as trampas, imagínate con elas. Aí está. Chejín. Aí está. ¿Cómo os estoy insultando? Deberías estar vibrando. ¡Dame una mano! Gracias. Nada. A ver. Eso, que si estuviera Cibran, mi má reventaba hostes a mi hijo, berraba con él. Uf, non o soporto. Pola cara, acabo de levar o Cibran. Pero por que é terco, tío? Non é culpa miña de que o rapaz non será terco. Que culpa teño eu? Alabaose, eu non vou falar, eu non vou dicir nada. Que vas dicir? Nada. Dios me libre de decir algo. Non, non. No deserto haiche tan TNT e máis formigas. Buah, pero que nunca chegamos ao deserto. Chegamos solo ao de neve.
No de neve non hai trampas, que pisas unha zona e te congelas. A lavado. Pero, Aí a ver un descanso deles ou non. supoño. O señor Cibran é un santo. Así leve tanta paz como a que deixa. Bueno, dai que primeiro, non montemos todos a vez no... Non vou ir polo puente. Vai romper, está sonando. Home, xa vos lo dixen. Dame a man, dame a man, a man. Tranquila. Mira, todo por aquí. ¡Woof! Os cans. Sí, é que os Cibran estamos trasados, é por eso. Es que estamos... Ai, ai. ¿Dónde estás? No. Non sei. Onde estás tú? Eu vexo posible esta subida, Merce? Estou. Está metendo a zola na boca ainda. ¡Ay, que caigo! Manito, a manito, a manito. Que pasou? Vale. Sí. Vale. Oye, este xogo está guapísimo. Sí, sí que está. Corteme un dedo. Ai, hostia, que susto. Joder, puta. David, podes berrar máis, a ver. Dame a man, dame a man del Que jefe, non? a man del jefe. A man do jefe casi. Como che vou a dar a man se non estou de pé? A man. Non chego aí, non chego. Vale, pues espera un momento. Pero aquí non sei se collemos todo, pero bueno. A ver. David, Estou arriba, que? por onde subiste? Pois non sei dicirche, porque é arriesgado. Ah, pero que a xente te engañes, eu só teño a rana, meu. Non chego, morro. Morrín. Morto morrido. Hijo de puta, morrí. Os dous morrichedes, en serio. Non morrí. Eu non morri de milagro. No, despois di, é que vai sempre ten suerte as rutas que fai David. Ei, a miña ruta foi boa. É planificada. De carallo, tú mismo dixeste, Meu, por onde unha subiste? corda para baixo. Non teño cordas. Eu necesito comer, necesito comida. Hai setas aquí, se queres arriesgar, lánzochas. Pero Don- sabes onde estou eu? No, pero lanzos para baixo a ver se che caen. Ti dime se ves a seta. Non a vexo. Nada, pois. Espera, teño unha cousa que vos pode axudar moito, pero nada o collido, tío. Non sei se arriesgar a miña vida. Buah, arriesguei a miña vida por vos, No, xa arriesgaste subindo por esa ruta. A ver, Brais, toma. Eu é que necesito comer, tío, que si non podo, non chego. Estás con Merce, Brais? Que Hola. Hola, que isto non podo baixar. Tronco, é que se... Toma, Merce, toma. Dame. Collíchela. Vamos, bien. Burato, meu. Cae no burato. Que Por- ten burato? Brais, toma ti isto. No, eu non teño fame, non me tires. Non é de fame. Ah. Ah, e a mí que me den polo cu, non, vale, está ben. Non teño nada máis. Lancei a caixa de cereales. Pois por favor, antes de subir, súbeme, Brai. Ah, vale. Pero Hostia, que non que chego estou aí. dicindo? Como queres que che suba se non chego aí camao? Tronco, que non... É que este tipo... Vale, mira que ven subindo. É que non me jodas, tío. Joder, macho, estou te dicindo. Eu estou dicindo que teño tanta fame que non podo subir máis. Meu, non teño nada de comer. É que, joder, todo día está ladrando, eu non teño outra opción. Mira o cabezón. A ver se pode saludar. Vera? Como se saluda aquí? ¡Ah! Que caigo.
Non te has subido? Vou ver se... Non, Vou ver claro que non. se hai masás ou algo por aquí. Ah, hai cocos, Merce! E masás! Vale, pero temos que tirar ben, Davis, que senón vou caer. Mira, mira, tirochos. Mira, a comida está ali, Vesme aquí, mira. Vouchos lanzar e telos que coller, en E. Xa, vale, pero... Dinche na cabeza con él. Xa, xe outro. A ver outro, espera. Teño! Vou por máis, Dalle máis, dalle máis. E dalle máis porque eu me transfero subo má fame. Claro, que isto é a pescadilla. Como que por que non subo? Porque me riñes por non dar chamado. Ah, pues normal. Non axudas un carallo. Toma, Merce. Davis, No, no, ese non era. Ese caeu porque os cocos hai que rompelos. Onde estás? Aquí, donde antes. É que non che vexo. Si, Aí, bueno, tamén vale. podes lanzar sin romper, David. ¡Mima! ¡Mima! Espera, a ver máis, espera. onde vas? É que é jodido, Eu estaría por suicidarnos xa, verdad? Que non, no, veña. Va, Brai, sube e cala. Me dá a man. Que non podo subir, que me riña Mercy. Davis. Bueno, ¿Qué? veña. Vou subir ahora mismo, Bryce. Dame a man ahora. Mira, estás. Estou che dando a mao. Vale. Ven A hacia ver, a ver agora. Non hai máis comida, tío. Non podo facer nada máis. E agora como hai que facer aquí? Eu que sei. Eu teño media barra de fame de esperar. Aquí hai que ir xuntos, pero non revueltos. Davis, como chegache aí? ¡Dame a man, dame a man! Espera. Stop. Estás en posición de Non te movas para atrás, Alto. Onde vas? Pa aquí, pa aquí. É que, por qué? Por qué? Por qué? Menos mal que non podo botar a culpa, porque senón... Moi ben. E agora? Seguid, ides ben por arriba. Ui, cajeina, creo. Ui. A ver. David, se non podes buscar ningunha maleta. É que aquí arriba non hai nada, Merce. Xa mirei. Ides ben por aí. Buenísimo, hostia. E cocos tampouco hai, claro. No, claro. Ti podes me dar a man? No, bueno, Davis. Pero no, é por aquí mellor. Ah, vale. Espero que sexa aí a fogata, Si, xa vin Bueno, antes. somos É aí. buenísimos. Era ahora. Chegamos. Mira, tes cocos na palmera. Buf, vou nos coller todos. Tes unha merda destas. Temos isto. Ui. E que hai que facer co coco? Farol faérico. Que é Tiralo ao isto? suelo, Kaku. Que é isto? Farol faérico. No, pero con cargado a Q. Carga a Q de todo. Brais, mira, farol faérico. Pues non sei. Ai, que se lle cae o coco. O coco. O coco que roda. O coco. Tendes que poñer o malvavisco. Si, é a mazá, bueno a cociñar. Ah, cociñan sen froitas, hostia, pues comigo coco. Si, e dá máis vida e energía, Joder, pois a boas horas me o dis despois de meterme 2 cocos, me home. Aos cocos non sei se podes. Ah, mira, hai máis mazas aquí. E cantas veces a cociñas? Unha ou dúas? Dúas, eu dúas. Bueno, aquí equivoqueime que cociñei na 3. Pues vamos a hablarlo. En el mapa de nieve te calienta, para no morir de frío. Dalle otro manzanazo da cabeza.
Eu vou coller toda a comida canta vexe, a partir de ahora. Vale. Vou agitar isto, a ver que pasa. Encende e apaga en verde, non sei para que cojones é. Para que eso, Brais? E gastas. Non sei, non vin nunca. Será para iluminar cando se de noite, non? Igual en el mapa de nieve te calienta eso, pero non sei. Sendo verde, Non sei, non pareceme raro. Racista de verdes. Joder. Es este vuestro ídolo. Hostia, Davis. Hostia, hostias. É que eu non lle teño medo a morte, mira. Pero non podías facer millor, animal. Mira. Non te fixeches Son daño? Jesucristo. No, son Jesucristo, porque te amparas na liana. Ya está. Jesus Christ. Literalmente. No. Se metes unha bengala polo cu tamén quenta. Onde está Brais? Vou baixando, pero mentras chova espero. Díceme Razor. Oye Davis, ¿has escuchado la nueva canción de Hard GZ que es dedicada al Celta? É que eu o fútbol non me gusta. Non sei se Brais e Merce a escoitaría. Está guapo, está guapo, está guapo. Está chulo, sí. Hai cocos aquí, 4 cocos. Oh, Buah, vou me encher a cocos, chaval. Él está cómodo aquí. Se te desfame vindo a comer, aquí hai comida para todos. vou. Merce dicindo algo bo do Celta, milagro, din aquí. Para modo. Podes ir moitas cousas boas. Bueno, moitas tampouco, algunha. Claro, a ver, tampouco vamos a ser aquí ahora que ten cousas boas. Buah, mira, eu vou tirar esta merda que non sei para qué. O botiquín, delicia, levo. Levo. Pois habrá que subir outra vez por donde non dimos subido antes. Vamos a reunirnos. Vamos a reunirnos, vale. A ver, junta de profesores. Junta de profesores, a Por, ver. por donde queredes subir? Pola montaña. Non sei, meu capitán. Vamos a explorarlo. Polo lado esquerdo antes podíase. Pero é que levo un peso encima que flipas. Eu tamén. Eu tamén. Ti que vas levar se non levar mochila? Eu levo ao meu amor, mira. Asómate. Podes asomar? A puto... Espera, que me confunden de botón. ¡Ah! ¡Cañón! ¡Cañón! Pois espérate un pouquiño que chego, Que ben, Brais, como aprendeste, Sí, señora, aí dando mamán. Un puto Que campeón. medio me queda. Oye, tampouco te pases... A ver, por favor. Que estás diante da xente, deben de pensar de que son de todo malo, canto hai. Ui! Hostia, vaya. Que ben o puxeche, Davis. Funcionou. Que puntería, David, moi mal. dices tú. No, pero ti mira onde estás, home. Espera. Que non encendas aínda, mamón. ¡Meu! ¡Ah! Idesme matar. O botiquín, pero sal de aí. Pero sal da niebla. Espera. Botiquín feito, xa está. Si, é o bicho ten envenenar. No. Non menera? Sí. Bueno, un cañón desperdiciado. Ela por esta liana? Bueno, claro, caemos antes. Dis, Non sei. Vai, que vai a Brais, que vida vai é unha Brais. tómbola, tómbola. Ah, de luz e de color. Pois dalle, corazón, dalle. Dalle. Ah, pois sí que chego, cabrón. Ah, pois eu tamén. No. He sido ¿Qué cabrón, engañado. Oh! Pois non.
Ai, comeuse un ostión que abriu como un mundo, chaval. Eu creo que por ali podíase subir antes. Pero hai que baixarlo ou que? A baixar, por qué? Donde estás? Aquí na pedra esta. Aquí debaixo. Mira, vou cara a ti. Uf. Brais tiña mochila, igual era bo collela, pero bueno. Sí, ter comida tamén era boa cousa. Mira, eu vim por esta pedra antes. Pero que claro, ahora chove. Eu subín aí antes. E din escalao. Pero vamos a esperar a que deixe de chover. claro. Cuidado con esto, Xa. Que eso, cuidado, é tóxico. Con que señalos? Ah, no, este é para agarrar. Co a bolita de ratón. Hola! Que Brais? Vale, que A gravedad? A gravedade, si chega a ser merda que non lle das a mão do outro lado, mima, Berro, tela que claro escutar que sí. 5 anos. Obviamente. Da Dame subida. man. Xa Gracias. tes que Dame man. Tiña toda a enerxía extra ainda. No, non teño energía extra. Nunca Vale, va, estou. non tes pouco. Estou. Ah, sí que teño, sí. Ahora a idea é aí, vale. mira. A idea é aí. Pero a energía extra non se recupera, Xa. Cuidado coas This plantas is a esas. problem. Hostia, pero como lle estás facendo slalom aquí como si fora... Davis, envenena este fijo. Un pouquiño. Vale, Lle das o así todo o rato, perdes a enerxía enseguida, merda. Vale, gracias. Vale, ahora aquí é a gran movida. Mira, eu era campanilla, pero Brais é a miña mosca cojonera. Para aquí, Merce. Que? Vou. Campanilla, Espera aí, diga. chovendo, espera que pare de chover, oh, que non son parva. Tardou en 5 días en decirlle a Davis que tiña unha carracha. É que non... non me daba conta. Pensei que o dicías por a mofa de que eu tuve unha carracha, cabrón. Ai, E cando te vexo na perra tes un carrachón, non era unha carracha. Pois eu comina non me fixo daño, Pois vai puto Envenena noxo, non me pouco, recordes creo. ao que comite, por O envenena Garry 066 vedes un niño de avispas lanzalle unha cousa que rompe e daves panales que se o cociñades da moitísima enerxía extra. No verde podes descansar, Merce, no verde. Nada, por aquí non é boa idea, Non me jodas, non me jodas. Buah, que mirada de reollo ten Merce. Aí está. Volve para aquí. Collinte. Enviar por ali, pero vexome jodido, Vas ti primeiro ou vou eu? Pois si- No, no, vas ti, por supuesto, hombre. Hombre, no. Hostia, non me podo. É que non... Caeu. Non me fixen daño, non me fixen daño. Intenta darme a man aquí. Dame a man, dame a man. Merce. Estou. Gracias. A ver, volvo a intentarlo. Segundo intento, non pasou nada. E vai chover, eu espero. Pero por que ten que chover agora que isto, Santiago? Ai, se cae. Nada, non teño energía xa para subir por aí. Ai, non me podo estar creendo que vos teño que rescatar os dous. No, eu Sí, vou rescátame a mí, xa verás que risa. intentar subir por outro Esta lado. pata de... Arriba de todo. Pero que energía esta, eu creo que chego, Ari. Que crees que chego? Espera que está... Que teño na mochila? Aí no verde podes descansar. Descansa aí, descansa. Vou... Buah, hai que me cundir por aí, joder. Vou intentar volver por aí, vale. Vos, pero este é jodidísimo, Dave. Esta é unha liada, pero liada, Chegache, señora. Meu, Sí. claro que cheguei, pero a que costo, sabes? Porque agora como paso? Podes agacharte, creo. Tamén. Tes aí verde. Aí. Chegamos, vale, estou cerca de ti, cheguei.
teño 14 cocos. Se tes fame, avísame. Teño fame. Necesito Vale, comer. pois teño 14 cocos na mochila. Vale, tranqui. Pero hasta el viejo no. Que me enveneno. A ver, vou comer isto eu. E a ti, toma cocos, collos de aí. E come. Comeos todos si queres. Vale. Hai un cofre ali. Vale, é bo sitio este. E estas plantas non fan nada. ¿Dónde está o cofre? Ali, pero está na quinta cona. Ali arriba. Me cago no cofre. No, pode estar máis cerca. Me sei como se me dice de Coruña. No, está en Tui. Ah, perfecto, carallo, está ao lado. Non te jode, que me cago na virgen. No, está cerca. Está aí. E tal ca Coruña da carreira xa que fuste, que estaba ao lado. A estrada. Buah, Davis. Cuidado, Pa que dixeres que Brais estaba máis cerca da estrada que a min, eso é peligro, Eso é delito. Sí, ahora queda calado. Ahora queda calado. Queda calado. Non sei como va a ser. Ingeniero. Mira por aquí. Dime, capitán. Joder, non me ve máis. A ver. Ah, pero tedes que baixar pola trompeta, A trompeta, sí. sí. Cristo. Vai baixar. Oíste. Vai baixar. Jesus Christ. Jesus Christ. Mira, Deis, tes pinchos na cabeza, Aí. Non sei por onde ir, Vou baixar outra vez. Carlita Muz, Jesus Christ. Ai, que por aquí tampouco. É que estamos jodidos, Uf, no, espera. Donde estás? Buf, arriba, pero non hai moito salido, creo, Arriba. non sei por que subiste por aí. Arriba donde? Como chegaches aí? Non sei. Eu non hai salido, meu. Vesme. Mi má que é, coe. Oi! Vou baixar suavemente. Bésame. Que quero sentir Para. besándome outra vez. Cal é a finalidade de subir por aquí, Davis? Mira, No, mira. ningún que non hai juego. Vir para aquí, mira, sígueme. Vale, ahora por aquí estamos máis alto que antes e podemos ir por arriba. En teoría deberíamos poder ir. Estamos volvendo por onde fomos ou? Viste? No, estamos máis altos, mira. E hai unha liana. Non sei, pero prepara mamán. Ah, bueno, no, está bueno. De que te ríes, ti? Compañeiro. Prepara mamán, por si acaso. Ah, vale, no, está ben. Por aquí que non hai nada. Sí, mira, aí. Cuidado con esto. Cuidado con esto. Moito cuidado. Ai! Díxenche, cuidado con eso. Ah, prepara mamán, amán, David. Para arriba, mira. Para arriba, espera que teño que curar con algo. Sí, Mercador. Ven. Xa está. Ven. Mira. Aquí mandan las divinas, porque somos gasolina de verdad.
Todos saben quién manda en este school, porque nosotros somos gente cool, gente que siente con sangre caliente. Y no me siente hoy. Estás me vendo no stream. Dame doendo a cabeza de rirme. Millor. Ay, hai que subir por aí, para arriba. Ay, Aquí Dios hay mío. una fea, aquí hay otra fea. Aquí no pueden entrar. Ay, que non Y respiro. todos juntos. Aquí mandan las divinas. Joder, empezó a chover por la miña culpa, perdón. A ver, ¿qué? ¿Tes Mira. cocos ou algo para comer? No, teño mochila vacía. Mira, a idea miña Coño, que lle puxen a man. Espera, que teño que jatear. Para un pouco. A tua idea tal é? trepar, a ver, deixa que deixe de chover. Trepar Teño que rescatar a Brais. por aquí para arriba. Ah, vai trepar Cristo, bendito. Das. Creo que no, Das, mira, Eudin. Coño. Dá man? Aí está, mi madriña. E temos masás. Ah, non hai masás, non. El levas a Mira, avispiro. voulle dar ca mochila, a ver se cae. Ai, non, pois só vai a mochila. Brais, ti tes algo que opinar? ¡No! Ata logo. Hai que darlle con algo, que dixeron que si o rompemos. Sí, pois. Pois nada, que den polo cu. Bien. Seguimos subindo, a ver. Cada vez temos máis fame. Pero bueno, subimos de carallo, Imos ben, penso. Dereito ou esquerda, decide. Esquerda, Esquerda. non. Mellor. Podíamos ir peor, eu creo. Hai ali setas. Pero poden ser como venenosas. que van? Ah, vale. Por aquí, mira, de lado. De lado é menos pecado, disque. Dicía miña abuela. Ay, perdón, Dios mío, teño día hoy. Puto Brais. Gracias, Brais. Nadie pasa de esta esquina, aquí mandan las divinas porque somos gasolina, de verdad todos saben quién manda en este school porque Nadie pasa de nosotros esta somos gente esquina, cool, gente aquí que estamos siente, las con sangre divinas, caliente que porque quiere somos hacerse oír sea como sea. gasolina, Aquí no gasolina entran de feas, verdad. pa, que lo veas, te voy a mostrar, mira esa fea. Aquella otra Mira, fea, esa. aquí no pueden entrar, nadie pasa de esta esquina, aquí Hay que mandan las trabajar, divinas hostia. porque somos gasolina, de verdad nosotras bailamos bien, Eh, ¿no? subimos de Dance, carallo, pero eu teño unha dance. fame. Espérate, che. Mira, hai unha maleta ali, hai unha maleta ali. Ali donde, fillo? Porque outra vez volvemos a señalar. Donde é unha Ali, maleta? ali. Como vou chegar ali? La liana esa. Por la liana. Non, a liana non o. Non chejas pola liana, Non chejas. Pero por esta liana, a ese árbol, de ese árbol a ese, de ese a ese, es su... Sí. De ese a ese y tiro porque me lleva la coña. Donde está o fume? Que fume. O de... Para pa pum pam piaran. Morrín. Porque resbalo. Morrín. ¡Morrín! Davis, levántate, burro. Morrín, Merce. Quedache sola. Pois... Vaya presión teño ahora, non? Davis rendiuse antes de que lle pasara o veneno, que conste. Home, é que iba a facer? Esperar a que se pase o veneno, a ver si... Non tiña vida, Mira, pois Brais. teño un antídoto ahora. Teño un antídoto e unha cuerda para colgarme dela, porque outra cousa... Mira, tes outro maletín aí arriba de ti, recto. Velo. E tes, ali tes mazarrojos Tes- tamén, tes- ao lado do maletín.
Carlita Munz siempre te recordaremos y serás nuestro amigo. Ei, pero tes aquí cousas, non? O marrón ese era venenoso ou non? Neste Que árbol. marrón. O que tes no árbol do lado. Eso dai? Si, era venenoso, Pero non David, lle acordas? chego, non sei. Como non lle chegas? Podes trepar por aí. Polo árbol para arriba. Si, nas copas dos árboles manteste. Xa, Pasa pero que como ahora está chego chovendo. ali? Ahora está chovendo, espera. Pero onde está o fume? Dios mío. Ai, mi má. Nadie pasa de esta esquina, aquí mandan las divinas, porque somos gasolina, gasolina de verdad. O antídoto é solo para o Quítache o veneno ou veneno. recuperache solo o veneno? Sí. Bufo, que non chego nin de Blas. Oi. ¡Ni de Blas! Pero tiñes aí a Merda, comida. merda. Ai, que carallo. Eu decío para coller a comida, non para que chegara directamente. Sí, pero como carallo collo comida? Pois aí sube, aí. Vale. Dache veneno ou non, xa non me acordo. Non. Sí, sí que me dá veneno. Vaya merda de fruta, chaval. Merce, mira. Con eso na man, agita para arriba e abaixo o ratón e mira o meu stream. Mais arriba e abaixo, con máis lentitud. No, pero telo que baixar. Baixo, mirando para baixo. Agítao. Que ten? Mira, fai no Que mal. crees que ten? Ai, mi madre, joder, da... Ai, la virgen. Ei, que eso inventou no Brais, Mentira, cochina. Ou Cibrán. Si empezache tú a facelo. No, eso inventache de vos. De feito está grabado. Non vexo nada. Foi Cibrán, din aquí. Xa me parecía. É que a niebla estás acercando. The Sí, winter pero is eso non coming. vexo un puto carallo, macho. É que non te sener. Que pasou? Como non se Porque matou? caí. As setas non quitan unha mierda a fame, David. No. Paso, reiniciado o puto nivel. Bueno, espera. Tes unha carracha ou que tes? No. No, a seta, supoño. Ah, setas. Buah, adiós, hasta mañana. Chao, Merce. Chao, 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 chao. Oh, chegamos super arriba. É que xa non podo. Morreu. Para a próxima, probamos por outro lado, home. Que estamos indo polo da esquerda. Sí, hombre, sí, hombre, sí, hombre, sí, hombre, sí, hombre. Sí, hombre. Sí, hombre. Mira, Merce. Que pasa? Que guapo! Veña, espabilade. É por que Podedes che... me regalar polo meu cumpleanos unha bandana desos, porfa? De otaku. Ui, que mal Non é guai. do taco. É de otaku, E ti cheiras mal. Non cheiro mal. Bueno, bueno. Itadakimasu. Dalle aí o choe para viaxar, o? Vou. Ai, para, Brais, joder. Sal de mierda.
Esta xente. Itadakimasu. Non sabes facelo, así que cala un pouco a puta. Aí, galle. O que lle vou dar unha patada, mira. Teño un cañón. Hiciste teño Frida. un cañón. Enojeonllos. Teño un cañón e vou no jardar este que vamos usar ben. Uy, entonces Jardo para siempre. Eu fui o que lle dou ben. Eu non collí nada. Veña, vamos. Sempre están as paletas no mismo sitio. Sí. É que o mapa varía cada día ou algo así. Pero solo hai un mapa. No, o sea, hai biomas distintos, pero vai variando. Por exemplo, mañán vai ser distinto totalmente. Ah. Vale, non podes escoller ti, me refiero. No, é un por día. Mañán este que estamos vendo vai ser distinto. Buah, este está chetado isto, Sí, eu teño cañón e vendas. Pero non tes máis sitio para jardar nada. Non teño mochila. Pero tes 3 sitios. Sí, teño cañón, vendas e unha barrita. Vale, se lle das o número da barrita, pois gárdala. Xa. E Brais? Pois non sei. Vale, si, nós tamén temos que coller agora. Buenas, Hellware. ¿Qué tal? Dios, este mapa ten moito brillo, tío. Voy a tirar... Bueno. Hostia, fíxeme daño. Outra vez. Aquí andamos, a descojonarnos cando volvemos a xogar a esto. É moi divertido. ¿Dónde estás, Merce? É un poquinho máis adiante. Eu diría de ir pola dereita ahora, porque antes fomos por ali e non saliu ben. Vale, Brais, onde está? Brad está detrás de nós, lonxe, pero detrás. Vou usar un destes, É que estaba collendo fíxeme comida, daño. é que había que... Sí, pero había que coller comida. Mira, ali hai cocos, hai que coller esos. Vale. E hai un maletín abaixo. Buah, isto son palmeras. Non pode contar outro no equipo? Si, claro, si, como outro? Ah, con nós, si, xogando, si, coño. Quen se uneu? Quen se uneu no Discord? Que dis? ¿Quién va a ser? ¿Quién crees que es? Ah, Cibran. Cibran. Ei, Cibran, Hola, estás para xogar? en 10 minutos como moito. Vale, pois seguimos xogando aquí, estamos en directo. Veño ahora. ¿Dónde estades? Si. Eu estou collendo os cocos aquí abaixo, Brais. Brais. Ou Merce. Dime. Mírame aquí arriba, detrás de ti. Aquí, ¿no me ves? Sí. Quero que mires esto. Non lle digas nada a Brais. Vale, mira. Estás escoitando, 100%. Merda, non lle podo dar un lanzala a quinta cona. Non me deis. Pois ali vai a trompeta ao caralho. Unha corda e unhas chuches, rapaz? A chuchi tamén hai aquí abaixo no cofre que abrín eu. Collina.
Eses cocos... Eu non teño sitio, Non sei por onde subir. Fibrino, ¿qué tipo de chuche? Subín, ¿Dónde estás? Hai unhas pedras aquí abaixo. Pois conseguín subir. Sí? Encima de ti. Pola parede. Por aí, por aquí, mira. Pua, é que non che podo ver. Baixo. É que non che vexo. Aquí, mira, por aquí donde estou eu. Saltas. Saltas por aquí e aquí tes un sitio para pousarte. Pero saltaste desde esta pedra? Sí, sí, claro. Vale, e agora, de aquí para aquí. Brais, ves? De aquí para aquí, aí está. Ai, non chego. Jodíme. No, home, que sí, veña. Esas apebas que son? Eso resbala se o pisas solo. Vale. Brais está vindo, mira, está aí. Vale. Sí, por aquí súbese máis fácil, parece. Por este lado todo. Non sei se o ves. E se chegas arriba, no día que che dan. É que vas cambiando de bioma. O siguiente... Vale, pero non é infinito. Non sei, nós chegamos ao de neve solo. Bueno, ti non estabas. Solo chegamos ao terceiro. Veña, hai que poñerlle concentración a este, hai que chegar, Mira, que hai unha masán, queres comer, Brais? Bueno, si tú non tes fame. Home, teño unha pouco, pero hai outra masán aí. Pois eu teño pouca fame. Pero seguimos subindo ou se Cibran está matámonos e xogamos os 4? Pero Cibran non se pode unir a nós. No. Eu podo invitar a xente, pero non sei se podo unir. Proba, pero creo que non. Non está conectado, como vou probar? Ah, claro, pois cando este, que avise. Antes xa. No, por este lado no. E por aquí ten boa pinta. Gracias. Pero... non sei se me va a dar energía para chegar a onde quero chegar. No, non dá. No, creo que non é. Eu creo que eu por aquí sí que vin antes, É mellor ir por aquí, por dentro. Vale. Un cañón, joder, é verdad. Sí, pero é arriesgado, Xa. Sobre todo se pone aí. Non subades todos a ver no puente, por favor. Hai que ir un por un, lo, ¿no? Sí. Ahora. Non sei que me monte eu agora. Podes ir cando queiras. Tamén digoche cando máis me descojone cando lle faço o grito do campo pola rúa, pero eso xa se acabou. Acabouse. E cora xa non me asusto. Xa é inmune. Agora xa non fai. É que se, claro, para que facer se non se asusta. Xa non ten chiste. Buah, por aquí súbese ben, Das. Ai! A man. Estou descansando. Vale, puedo esperar. Luke, yo soy tu padre. Sabes que eso é un efecto Mandela? O que? Creo que en teoría, eu non vi en Star Wars, pero creo que en teoría nunca dixo
Yo soy tu padre. Ah, eso sí que o dixo, É que díxolo. Non sei, dixo outra cousa. Yo soy tu hermano. Ai, quita. Por onde Ai, imos? A Los ver, pero... carros. Si Davis está ali. No, pero que por ali non vas a ningún lado. Ah, Bueno, inmune deixa de pasar un tempo que cando menos esperas máis asusta. No, non vou volver a facer. eso é o que diría se quixera asustar a Merce. No, non o fixen máis. E puiden habelo feito. Pero porque sabes que ainda está inmune. No. Merda. É un pouco complicado, Ui, perdón. Perdóname. Chejo, chejín. Buah, isto é moi tocho, Súbese ben por aquí. Donde estades? Pues un pouco máis abaixo que ti, por eso. No, eu creo que estades a mesma altura, pero do outro lado das pedras. Debería de ver. Non me deixes subir, Bryce, non me deixes subir. Jodiste. Eu estou onde perdeu os patucos o cando cura. Debía de ver na parte esquerda da pantalla unha barra de quen está máis alto. Mándalle un mensaje aos desarrolladores. É mellor por ali, Creo que era mellor por fora, por onde ibades. Bueno. Dixo textual, Luke, yo soy tu padre, di Muiño. Sí. Non sei. Eu vina, pero non me acordo. Do de yo soy tu padre, di. Eu creo que o que é efecto Mandela é o de Luke. Fufiseta. Vou comer unha a ver que pasa. As dúas. Non pasa nada. Está boa. Curcho. Non me pasa nada. Body. É comida. Vale, ahora que capitán. Non sei, dixo que por aquí estamos mellor. Non mo creo. Por aí? Joder, é que... Sí, parece subir. Pero, que fos, que agora que? No, por aquí, mira. ¡Mamá! Gracias. Digo por aí, todo por aí. É por aí. Eu de pequena cando soñaba con monstruos. Mamá! Mamá. Ai. Por onde dis? Por onde vai Bryce? Carallo, pero esto fácil. Non sei, A vida non é fácil, Bryce. Sí, pues É verdade, quero traballar mañán. Baixa, coño. Cago no muñeco da Virgen. Aí, para descansar aí. Sí, vale, descansamos aquí. Aí está. De lado, ahora de lado. De lado é menos pecado. Ai, para, teño que descansar. É a ansia viva, corroe noso corpo, amiga. Fixemos o mismo. Está, subimos. Uah. Da gusto cando estás na sombra e sales e ves sol. ¡No! Oh, que eres burrísimo, tío. É imbécil. É que... Non teño palabra, non. Pero non caí moito, non? No, No. Donde estades? Hola, joder. Nada, hola, teu. Dá un par de pasos que estamos aí, Non me fixen daño. Unha cousa que non te fixeras daño, outra cousa que estés na casa da Virgen. Toma aí, niña. Cago en Dios. E non poidrei... Teño moita fame, de feito non teño fame. Queres que te pase un cañón e sube? No. Non teño moito, mira, non sei onde está, tío. Eu digo, pero Eu tampouco. Bueno, algo é algo. Eu tampouco. Estou me sobando. Esto farame algo, non?
Eso non é unha opción, muiño. Ou Garry. Cibrinosa está nos vales. Vale, voulles decir. Pero espera, que creo que estamos chegando arriba. Espera. Xa vos vexo, védesme. Dixo Cibran que xa está. Facemos un suicidio colectivo. Estamos vendo, estamos vendo. Vaya hostiazo, vaya puto hostiazo. Vaya hostiazo, vaya leñada, Morrín, suicideime. Eu non o pensei. Xa Porque vemos. estamos mirando si podemos invitar a Cibran desde aquí. Ah, vale. Cibran primeiro tense que conectar a Steam, pero bueno. Di que se conecte Steam. Porque está aí a Fojata, joder. Merda, hostia. Pajeina. Ai, que merda. Avísame cando este Cibran en Steam. Que avise. Pero que avise, eu estou silenciado en Discord. Pero polo chat de Twitch. Ah, vale. Isto Davis fixo por non trepar máis, sábelo, non, Merce? Sí, claro. Eu dudo que poidas invitar aquí, Sí, se acaba de unir, ¿no? No. No, eso foi Ah, Davis. no, vale, foi de iso. Bueno, vendas para Davis. A ver, voulle falar. Estás, Cibran? Estás silenciado. Está muteado, non te escoita. Está no pic xa, invítao, a ver. A ver. A mí non me sale. A mí saliume que está no pic. Merda, non a quentei. A ver, vou invitar eu. Invitado. Ah, hostia, podo controlar o volumen de cada participante aquí, non sabía. Sí. Colle da mochila, non deixe de sair. Mira, o fuego quema. Sí, algo que suele pasar. E se se une Cibran, que vas facer? Listo. Pois salir Mira, do Cibran fuego. xa ha ido a la expedición, ponme. Merda, queimei, non. Me cago en la virgen. Pero igual. Sí, O sea, como Davis é esto. tontísimo. Hola, Cibran. Hola. Pois casi me mato, Pero bueno, o lume No, non. sí, matouse dúas veces o listo este. O lume non fai nada. É Somos recuperar. igualitos. ¡Oh, somos primos! Da mamá. Sí. Se eches todo dando a man. Miren. Ahora ti. Ahora ti. Mira, poñed as mans todos no centro. A ver. Como nos chamamos? 1, 2, 3. Escuadrón salchichón. Vale. Un, dos. Veña, Escuadrón criollo, escuadrón criollo. veña. 1, 2 e 3. 1, 2, 3, escuadrón criollo. Escuadrón criollo. Mima, qué coordinación. Veña, vamos. Rapazos, a mochila. Chao. Esto por mí. E as vendas e todo. Colle todo, Cibran, que non colle nada. Colle a mochila aí. Hola, Danoino. Buah. Buah. Non mo creo nin eu. Todo ben, todo ben.
De onde estades? No árbol. Isto poderase comer, a ver. Mira, eu da de baixo. Buah, as vallas... Merda, que hostia me metí la virgen. ¡Ay, ay! Como a copa dun puto piano, amigo. As Non podo baixar da liana. vallas moradas dan moitísima energía e vida, As vallas moradas. Como? Ah, saltando. Cales son as vallas moradas? Pois comina, non se pode enseñar. Tengo aquí colgadas, compañeira. Joder, Cibran, tío. ¿Qué pasa? Vamos pola dereita esta vez, que antes íamos pola esquerda sempre e morríamos como a parvos. Oye, oye. Aparta. ¿Qué me estrangulas? Ah, no, Aparta, espera. aparta, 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 aparta. Estás me acosando. Aparta, aparta, aparta. Aparta, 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 aparta. A ver, Por que eres un ninja, Price? deixa de facer o parvo. No estamos Non é un haciendo paro, ninja. estamos É Naruto. Super... Naruto! A ver, di cousas de otaku. Naruto! Me mandaste, tío. Non sei, Cousas de otaku. Cousas de otaku. Naruto. Ese es súper japonés. claro. Atención, noticia de última hora. ¿Qué? El youtuber Illo Juan está traficando con Naruto. Naruto. Non me quedes nunca ese tipo. Sí. Sí. A ver, jatea, me falte Cristo. Cofre que deixamos hai no que coller, comida igual, Pero se abaixo había 500 cofres e non foste despois. Bueno, que me estades jodéndolo. No, somos majísimos. Cuidado, Tío. exclusivo a dereita. A esquerda, perdón. Mira, 3 cofres ali, vou por eles. Eu tamén vou. Vos tamén. Merda, hostia. Se hai unhas tiritas, pido más. Teño eu. Ai, dasme. Onde estás? Vente, Aquí. son médico. Quieto, non te movas. Vale. Estás ben? Más? Agora perfecta, gracias, Cibran. Nada. No, ahora faime falta un poquito de comida e... xa De está. comida teño eu tamén. A ver. Joder, pero... Moi ben, moi ben. Curas, hai curas. Cañón. Puxo no eu, pero puxo no mal. Ai, mi mai. Mira, Vale, outro aquí. mirade. Teño un lanzacabos. Eu tamén. Buah, buenísimo. Dalle pa ali. A mí non me Pa gusta. donde? E colgámonos e subimos. Como lle dou? Tens que apuntar e manter pulsado para disparalo aí. Dispárate. A Q. No, disparalo. Acércate un pouco máis. Aí está. Ah, aí está. Te calentaste. Ah, no. Sí, te calentaste. Non chega, pero podemos saltar Pero desde e a min por que non me dis que ten unha choeda a cabo este? E... Como? Listo. Dade subido. Can colocou eso aí? Porque Quen crees que o colocou? brutal. Pois, O cañón. jugada buenísima. Voy caminando por... Cuidado que a hoja dache un impulso Sin prisa. que te cagas. Hacia arriba. No, hacia baixo. Sí, hacia arriba, sí. Ah, no. Hay que soñar. No dejes de soñar. De soñar. No, non dou. ¿Pero dónde vas? Muy bien, Estamos muy siempre bien, de- Davis. Cago en diola. Pero teño esto. Ah, pois perfecto. Eu teño un cañón. E atrevedesvos a disparar o cañón para ir para arriba? No, é mellor isto, coño. Que non, home, que non, que temos a corda. Todos a vez, a ver si cae a corda. Vale. Ah, perfecto. No, chuvia. oye, Planazo, oye. planazo, chuvia, planazo. Ay, ah, azuquita, para la niña bonita. Ay, qué hostia me metí. Meu é imposible. Si non chovera sí que é posible, pero chove. Me das. Uy, ah, perdón, mi má. Comigo Gracias. seu. E a min tamén me fai falta un pouco de todo, verdad? A ver, te pongo aquí. Cheguei arriba. ¿Dónde vas? Pero a verdade é que este sitio é unha merda,
É unha merda isto, Corre antes de que toque. Ai, que me enveneno. Que me enveneno. Sí, a verdad que é un mierdón histórico, as cousas como son. No! Que é iso de aí? Uf, Eu non sei, quería collelo. teño cañón, queres poñelo? Veña, va. Cara lá. Sí, cara ali arriba. Cara lá, Sin cara lá, caerte cara lá, tú, cara sin lá, cara lá, caerte tú, cara lá. Ai, ai, que me enveneno. Aquí. Ai, que caio eu. Ai, no, collo. Cara lá. Non. No, Aí. quere coller aquilo dali. E para, vai. Podíamos subir lá arriba xa. Non dá o cañón para arriba, meu. Non ten ese ángulo. No, que va, dá. Hasta loguiño. Adiós, Davis. Buah, nin de coña, Dave, non chegas nin de Chega blas. lá arriba nin borracho. Chao. Adiós. Tirar. No, unha vez colocamos o pai. Adiós. Adiós, señores. Chao. Adiós. Cago na puta. Xa me mato. É que aquí non podo facer nada xa. É que quedei nun sitio de merda. Non podo facer nada aquí dentro, abaixo. Aí está. Vou me matar. Bueno, todo combinado menos. Ahora. Aí está. Estou vivo. Eu Que Davis, pare. estou morido. Acho unha man aquí, pode ser? Que no diría, ¿Aquí dónde? Aquí. Non chego. Pero si está aí ao lado Ya, da corda. histórico. Non sei que facer, Non teño nin puta idea de cal é o plan aquí. Creo que viñemos ao sitio máis jodido de escalar que había en todo o universo. Buf, que vai, que non se chega, Cibran, igual hai que baixar. Uf, metemos un este como un mundo. Tes algo de comer, pa min? Teño... Bueno, pouco. Toma. Outra vez que nadie colle de comer. Baixamos. Estou vivo. Baixaremos, pero cuidado. Espera que pare de chover. Pero por Vende donde comida. baixamos? Que por donde No. viñemos. ¡Uy! ¿Qué pasa? ¿Por qué no me agarro? Castañazo. ¿Por qué no me agarro? Joder, comida. tío. ¿Qué é o que fago? Baixate daqui, coño. Hola. No dejes de soñar. Eu Chocolate. xa me cabrei, non sei por que non me agarrei. A ver, vamos a buscar comida. ¿Dónde sabes? Que merda se vai vir a Buscando mierda comida. ahora. ¿Pero dónde sabes? No sabes abajo. Baixando. Outro que se Baixei. matou. Cibra. Cibra. Onde está? Está morto. No, Cibran. Onde está? Morto. Cibran está morto no suelo. Pero, e ti? Eu viño por Cibran. Cibran. Come, Cibran. Son venenosos, pero dame igual. Come, come. Non está aquí. Revive. Non pode revivir, está morto. Un lanzacadenas, que é isto? Non che molesto? Revive. Sí, claro, obviamente. Revive, Cibran. Está aberto de pernas, Bryce. Revive.
Hai que encontrar curas. Sabes onde hai curas? Nas iglesias. Sí. Hostia, eu soltei a mochila, son gilipollas. Vou pola mochila. Ai. Ai, pobre. Mira, ali hai unha maleta. Espera. Pero está aberto ou? No, creo que no. Bueno, espera que teño que... Espera. Joder, espera. O puto Bryce chega, oiches, co Cibran encima. Cibran, abre. Hai barritas de cereales. Que mierda é isto? A ver, dalle unha barrita, Cibran. ¡Ese! ¡Ole, ole! Ahora teño de vida un. Vale, pero mira, ali hai outro cofre, vou cho coller, vale? Cibran, ven aquí. Onde? Estas curaban, non deis ou non? Estou morto. Pero velas. Ti dame por si escaso. Si, e se envenenan que morres. Que non morro, home, que son fortísimo. Fixo unha pera a pulso. Joder, merced antes se curaban, creo. Teño un antídoto. ¡Ah, no! ¡Que envenena! ¡Que envenena! Antídoto para Cibran, antídoto. Vou. Como baixache aí? Toma, Cibran. Ai, no. Ven, ven. Non podo correr máis. Caio. Da igual. Como lle dou? Como lle Toma. dou? Co botón que non que tomas tú, co outro botón do ratón. Outra vez entre los muertos, compañeiros. Bueno, esa xenta... Tes ainda máis veneno ou non? Teño menos vida que antes. No, xa estou, Gucci. Deixache un globo ali. Coño, claro, pero si collo as cousas e me dis que teño que meterme ao Cibran. Home, que morreu, pobre rapaz. Eso rojo non cura. Que rojo. Que rojo. Eso de aí arriba. Cibran, de que falas? Onde está? Onde está? Había unha pomevalla aquí. Que dis? Había unha valla aquí. Mira, que outra. Pero non vexo, Pero xa acabo de coller. Estás máis bugueado, Cibran. Que no. Que había palabrita. Bueno, xa chegamos abaixo, ese era o objetivo do xogo, non? Ojalá fora baixar non subir. Buah, pois molaría que sacaran os deste xogo un xogo contrario, que fora baixar en vez de subir. Mira, un coco. Un coco. Coco. Misma, todo o que collo non existe. Para que sirve o lanzacadenas? Para lanzar cadenas. Mais ou menos que o mismo que para o lanzacordas. Pero ten algunha ventaxe ou... Por o lanzacadenas enganchache dun punto a outro, como unha liana. Mima, ese teclado pouco vai durar, O que? O teu teclado. O meu? Pero eso vai Bueno, non- yo estou dando fuerte, Ah, pois. Solo que teño moi cerca do micro. Morreu Cibran. Morreu Cibran outra vez. Outra vez. Vou, Cibran. Guíame, Davis, ¿dónde está? É que non o sei. Non cho sei dicir. Me cago en Dios. Aquí donde estou eu, non me escoitas? Vou. A ver, Cibran. Buah, ahora estou de locos. Mi maíña santísima. Con toda a vida, con toda a vida. Toda no, pero vou coller esta movida. A mochila non che pesa, Cibran. Ah, é verdad. Pero por que todo o que collo non existe? Bugueouse o xogo. No, é veneno. Como foi a corda? Ai, Está vacía, pero vacía tamén pesa algo, non? Este pimento existe ou a miña imaginación? É a miña Non imaginación. existe, non. Mi hai nada. imaginación, man.
Cuida. Paso, que voy ardiendo. Que jades? Sí, Pero tens Sí, que sí. puñela, así non está xa posta. está, pona. Cantas Oli. cordas puxecho aquí, ó? Ai, que me mato. Xa, é que me liei. Con quen? Pues non sei. Cucando cura. Cocando cura, sí. Do que buscabas antes. Soy virgen. No, lo eu siento. buscaba os patucos do cando cura. Patucos ou pomicos? Patucos. Mira, que hai unha... Mira. É para min. No dejes de coña. A ver, hostia, deixa de chover. Ai. Tendes comida? No. Toda a comida que teña é imaginaria. Non chego nin de coña ali. Gracias, compañeiro. A estrategia Plan? de subir... Ah, eu diría de ir para lá, Dis. Mira, hai unha liana aí, Bo, pero é moita quentada. Home, pero é que non... Cuidado con un bicho, cuidado. A ver. Oh, é esa de aí? Mira. Cal? Por eso casi se Esta. mata Bryce antes. É que Brais casi se mata. Eu non teño vida mala, Mima. ¡Ay, casi! ¡No! Vai hostión, chaval. Hostia, un histórico. Viuse como rebotaches contra o chan. Doeu-me, dime na cabeza. Hai que subir por aquí. Pero sube, hostia. Mi mano, non tiñes tamén para subir por aquí. Home. Estou rodeado dunha liana venenosa. Aí está. Puto amo. Hola. E se me tiro con esto? Joder, é que va, a ver. Que vai, é o que quero eu teño ganas dun. A ver, hostia, bugueime moitísimo. Non podo salir do... Aí está. ¡Cajo en Dios! Cago. Joder. A ver, por onde se vai, rapaces? Por aquí. Ven a niebla, Arre, hostia. Nada, hai que volver a empezar, Esto é imposible, sí. Para volver a empezar, empezo con esto. Arre, hostia. É que é imposible, non eres capaz de tirarte. Me cago en mi puta madre. Dalle a mecha, dalle a mecha. Que metes? Eu non vexo ningún cañón, meu. Ah, pues aquí hai un cañón, Estás bugueadísimo. Prometo que aquí hai un cañón para min. Porque iden polo cu. Nada, reiniciamos, Estou vivo. Agora non, agora morriches, pero non fales porque non se te escoito. Escoito che cando morras. Por Ese. aquí igual podes subir, Por donde? Por aí intentámoslo mereceu antes e non dimos nada. Brais, pon a man. Brais, pon a man. Onde estás? Me cajo en Dios, aquí, oh. Pero estás... ¡No! ¡Merda! Estás no verde, por que non descansache? Nada, morriches. Vou morrer. No, xa estás morta. Non me Prácticamente. jodas. Sí, por... Joder, tío. Teño antídoto, mira aí se ten antídoto, Davis. Eu morrín xa. Morreu. Pero non te rindas. Da igual, estaba nun sitio imposible, Brian.
E agora chove. Bueno, que vos contades os fantasmas? Que... No, estamos aquí, queres un chiste? Suicida, Sí, porfa. toma. Empezamos outra vez. Mátate, hostia. Salta que ahora vais como loco. Judío, ainda encima. Revivinte 3 veces, cabrón. Pero que encontrou a Edward venenoso. Ah, la hostia. Veña, salta para o precipicio. Mátate, hostia. Tú deixa de ter prisa que morras o primeiro sempre, cabrón. Eu? Brais, contaste un chiste. Que salte, Sí. que salte, que salte. Recordamos que me reviviu a última vez que xogamos a esto 4 veces. David, E hoxe quen morreu primeiro en casi todas as rondas, cabrón. Brais, Por facer o cabra. toda puta vez. Cal era o chiste? Podo contar un chiste? Ah, Sí. Eso estou esperando. en que se parecen unha cueva e unha despensa? En que? Pero non sabedes? No. No. Pois que a cueva ten estalactitas e a despensa ten estalactita de atún e estalactita de garbanzos. Mi madriña no carno. Aí vou. Brais, mátate. Salta para Sí, aí. porque vos non valedes para nada, cabros. Hasta logo. Vos mirad o que me mandan facer, Carlita Ah, Muf, llorar con sabedes Dios. o chiste do bus? Non me fixo risa o chiste das latas. Ah, verdad que no. No. Sabedes o chiste do bus, di Carlita. Bueno, ahora non me escoitan. Esa línea azul... Ah, claro, que non empezou a xogar hasta aí. Vale. Tedes o mismo color. Petouselle a Cibrán. Botou a cibra. Dixo un segundo que invitemos ahora. Ok. Au. Que temos o mesmo color, no? Merce máis Cibrán. Color Merced Cibrán. Claro. Ah, eso sí. Aquí deberíamos de ter escalación infinita, tío. No, é mellor así para que proben os que acaban de empezar. Se o proban con estamina infinita vai a res. O meu chiste será malo, pero os que están poñendo polo chat son peores, así que... Pode ser. Inviten a Cibrán, porfa. Está invitado. Mire isto, que estou facendo? Doblense as rodillas para dentro, rotura de ligamento cruzado, Non sei como fixen, vou non volver a intentar, espera. Mira, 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 mira. Mira, mira, mira. Biches, Brais, mira. A ver. Fai, no, mira. Sabes como é? Faz animación. Sí, no. Xogan 2 turnos as negras. Ala, puto Non racista. sei como se xoja. Mira, Bueno, xogas onde así. está Cibrán? Que xa está invitado, dille que xa está invitado. Pero que está dicindo? Invitado, invitado. Que xo invitei. Xa invitei. Oi, bo. Invita Ai, ti, me deixe David. invitar máis Xa veces. invitei. Que xo invitei. Mira, Merce, ven aquí. Voy caminando por la vida. Tes un fotomatón aquí destes. Bueno, estás de coña. No, Teño o xogo bugueadísimo, tío. Por que? Coño, as cousas non me conta, como que as collo. Pero ahora tamén, aquí dentro da lobby. Ahora as collo. Vale, pues vamos allá. Me cago en... Aparta, borro.
Pam pum, tengo una pistola. Pim, pam, pum. ¿Qué es esto? Ah, rollo No, para- home. Esto para mí también. No. Uy, a ver. Toma. No quiero para nada. Mira, Merce. Naquero. Ah, para nada. Vale, que leva mochila? De huevo. Cibran, creo. ¿no? Ah, na collín. Ves, a mochila sempre pesa algo, Antes a Cibran bugueouse e non lle pesaba. ¡Toma! Bueno, vamos, só, veña. Vamos. Pero veña teño que ir a traballar. No, non deixa lanzar a trompeta moi longe. Colliche a trompeta. ¿Qué eres? Sí. Un Riother Blues, Dice. Sí, claro. Cántate aí unha canción. Toma, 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 toma. Ese no conozco los blues, Ai, apagouseme. Eu son un ansias. Eu son un puto ansias. Home, xa te dixen antes. Mira, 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 mira. Uy, qué ricos. Qué bonitos, qué chulos. Qué chulos, ¿no? O que? ¿Sabes lo que más mola de esto? Ok. Epa. Dou subido por aquí. Uf, non sei, Vale. Dos botiquins. Merce, tes unha venda? Vaya. Sí. Pois cambio xa por un botiquín, dame, ven. No, si está aquí no chan. Ah, vale, pero vou non usar. Claro. Hai outro aquí no maletín, de feito. Pero logo cantas hai tiradas. Unha tirada e unha no maletín. E onde está a outra tirada para levala? Que hai unha tirada enfrente do maletín. Ao lado da parede, da pedra. Xa bien. Bryce, onde está? Nin idea. Estaba con vos. Bryce. Pensei que iba a asustar a Divisor, pero xa está. Abra a mochila, ven aquí. Ah, son eu que teño mochila, non me entero de nada. A ver, la borro. Tiene un cañón. Onde estades? Póñamelo. ¿Sabes lo poñer ti? ¿Cuándo pues? Vale. Joder, pues no sé, por si ves. Tú cansadiño, teño sono. Oye, Para. Buf, que malo puxestes, Cibran. Sí, es verdad que sí. Buf, fatal, Bueno. Me cago en Dios e más na virgen, hijo de puta. ¿Qué Ei, ¡Ay, saleu! Merce chegou. Merce sempre cae ben nos cañóns, tío. Espera, non en que ansias eres. Despois son eu ansia, hijo de puta. Jódete. Merce, colle, Merce, man. Gracias. Dale a ti, Bryce. Merda. Oli. Hola. ¿Qué tal? ¡Un cofre! Cajo en Dios, a ver. ¡A piruleta! ¡No! Mima, Perfecto. vaya puntería te des. ¡No, E piruleta! aí vendas, cabros. Ah, mira, estes son os que son.
Toma, polo. Vale, Que pasou? Que fixeste? ¿dónde está Merce? ¿Merce? Estou aquí, aquí. Ah, vale. Vale. ¿Por dónde vamos a ir? E Davis onde está? ¿Tú aquí? Aparta, que me tiras. E Cibran? Por aquí vimos antes, Teño ¿acordas? las acordas. Teño Quen las se acaba de tirar? acordas. Quen se acaba de tirar? Que acaba de tirar? No sé qué pasó. No me deixa colgarme, tío. Ahora. Vai unha corda para baixo. Ah, vale, non teño energía, joder, son gilipollas. Oxe, Davis non está. No, teño sono, tío. Se poñedes un obxeto no cañón e vos en Hostia. riba Non saídes me falta a corda, cabezas. O sea, seríamos máis disparados. Chegades arriba. A ver, vou no probar. Pero ten que ser un objeto calquera. Vou probar eso, Pero claro, o cañón tendrá que estar apuntando a cima, que senón... Como? Pero como é? Como é? Que se poñemos un objeto no cañón chegamos a cima ou algo así. A ver, vou no probar, ainda así. Mi madriña, como trepa por aí, chaval. Vale, vamos a ver. Así dis. Con eso vale. Vale. Sí, eu teño dúas vendas. Eu teño dúas vendas, Merce. Vente. David, estamos aquí. Que eu teño dúas botiquíns na mochila. Cibran, teño dúas botiquíns na mochila. Como hostia te solto? Como yo dijo? Decide yo aí. Toma, Davis. Revive, hijo de puta. Levo unha hora dicíndovos que teño dúas botiquíns na mochila, pero non me escoitades. Cibran, ten na mochila. Colle a mochila. Oh, que mío que ten. Para, hostia, deixa de moverte, hijo de puta. Aí está, joder. Ai, que medo me puxo, pensei que me morría. Gustoume moitísimo do cañón, hai que probalo pero cara arriba, Si, é moi boa idea, sobre todo porque te mataches. Porque estaba apuntando cara fora, meu. Colle da Sonoria. Non me sale dos collóns. Pois comemos. Tío, como fun a por ti, David, daste conta? Hai que probar o do cañón pero co cañón apuntando para arriba, Tenes unha corda aquí ao lado. Xa. Cédela. Ah, vale. Come valla amarilla. Tú. Rapaces. Unha valla amarilla fai daño. Non sei. É boa. É boa, dache energía. Vale. Boa, se encontramos outro cañón, probámoslo, cara arriba. Gustaríame ver... No, por aquí no. Ou por donde? Cualquier jalipollas. Si eres retrasado mental. Se ides probar ben o do cañón, levade
unha bengala que fai falta para marchar da isla. ¡Oli! Pero a ver, espera. Pero como vamos a chegar arriba? Ah, dice arriba de todo. Arriba de todo. Quero ver vídeos de eso en internet despois. No, Papis, non o mires, así porque é quitache, mellor descubrilo nós, claro. Home, que risa ten verlo. Pero como cojones vas chegar arriba de todo se non saltou Apartade, tanto? bobera, que son o puto amo. Non saltou tanto. Con un cañón chegas arriba de todo do xogo. Ao final do xogo de todos os biomas. Non pode ser. Tampouco creo que haxa tantísimos biomas, Davis. Pero non saltei tanto desta vez. Ou batín cunha pedra. Pero se chegache ao límite, houve un momento en que xa non subías máis porque había un límite aí. Pois precisamente, xa con eso me das a razón. Dun en un polo puente, ¿vale? Sí, nene. Vale. Siguiente. Pues veña, vai. Toca a ti, sí. No, todo profesor. Pasa por aí. Pasa por aí. Buah, pois ahora quero un cañón, Subas. Moi ben. Prefiero subo. E logo, eso é unha pregunta que sempre tive. Se fai falta unha bengala, hai xente que chegou arriba sin ela e perdeu, porque non pudo salir da isla ou que? Claro, morreu dentro da isla. Sí. Cofre, ojalá haxa cañón aquí. Dios, por favor, un cañón aquí dentro. Cago en Dios. Hai matanza aí ao vosso lado, Donde? Ah, sí. Estamos indo por Nada, é comida. para... Joder. Claro. Hostia, mira un cofre. Ay, cuidado. Que teña cañón, que teña cañón. Está moi abaixo, Donde está? Márcamo. En donde? Estou che marcando, pero non ves. No. Pero sí, come. Vou a por el. Veña. Espera. Teño unha corda eu, porque non dá subido. Ah, tes unha corda? Ah, bueno, pero poñeo aquí. Non, justo, solamente che fai falta, cabeza. Era para volver rápido. Mira, Vale. vai xa. Who let the dogs out? É que non vai haber un cañón aí, Hai cañón. Who let the dogs out? Sube. Vos tenes cordas aí arriba, pa non? No. Non chegarei, non? É moita quentada. Parece bastante grande. E aquí tampouco chegamos, non? No. Ui. Jopetas. Onde sabes? No puente. No, máis abaixo. Eu estou debaixo do puente. Ves os pilares blancos? Ah, sí, estou. Me falta Cibran. Percibirán a que foi. Ah, o cofre, si había cañón, pero non hai. Cibran, onde estás? Ah, vale, perfecto. As perras non escalan. Mima, moito lle arriesguei, Por aquí soname de pasar antes, igual. Pois che falta corda, Cibran. Teño eu, se non hai. Ah, vale. Ah, joder, vas sobrado. Hombre, son escalador profesional, Eu subí Xa ves, xa. Entre 1200. Uf. E chegas? No. Fai, que é moi jodido. Está rodada, Cheguei, cheguín. Por que? No, che faz ben. Ni no. Sí, por aquí viñemos antes. Sóname moito. Ai, caí. Por ese lado, Buah, teño esperanza de que nese cofre haxa un cañón. Debe subir por aí, pero non creo que chegue.
unha corda. Poñemos unha corda. Subir por aquí. No, tío. Queredes unha corda? Acorda, Merce. No, cheguei. Ah, vale. Por que non intentades por aquí? Meu. Cago en Dios, casi caigo 2 veces. Todo arriba, todo... Meu. Hai un cofre aí. Mima. ¿Dónde? Ah, esto no vendo. Non me podo creer. Hai cañón. No. Pois vamos por onde estábamos indo, non? Da subido aí. Cibran, axuda, Merce, deste lado. A ver. Non chego, non chego. Aí está. Abrais? Gracias. Atrás. ¿Traes? Aí atrás. Atrás. ¿Dónde? Nos cinco. Buah, ahora teño moitísimas ganas de encontrar un puto cañón. Rais, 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 rais. Grande. Aí tedes frutas amarillas, non sei. ¿Dónde? Estamos en contra do mar. Mira, aí debaixo de ti, xusto aquí. Por aquí, Nos represente. debaixo. Sáltalle, está solado. Perdón. Non teño sitio para máis. Eu vexo por aquí xa o humo, Sí, esto no. Pero entonces a xente que sube sin unha bengala perde. Non ten sentido Hai eso. xente burra no mundo. Non, porque aí arriba tamén, din. Entonces, para que vou levar? Cibran, caigo debaixo de ti. Cibran, caín. Adiós, amigo. É como te vou ajudar, cabezón. Estaba escalando. A ver se dou ido para aí. Oh, non sei como fixen. Ah, bueno, bo sitio. Miau. Bueno, chegamos vivos arriba. A ver que nos dá a torre, a estatua. Vamos, vamos, Un vamos. cañonazo. Dádelle aí. Doulle. Que lle de Merce, que nunca lle deu. Dalle, Merce, ven. Carlita Muz detrás del humo no se ve, no se ve. Que che dou? Rollo de Rollo anticuerda. anticuerda. Esto, se o colgas, sube en vez de baixar a corda. Oh, que chulo. Oh. Ah, hostia, mola. Eso envenena, Cibran. Detrás del humo no se ve. No, no se ve. Mira, yo creo que deberíamos subir. Ahí. Vou volver a intentar de antes. Ven así por aí. Non me mates. ¡Matéime! Non lle cheguei a liana, tío. Ni más, está bugueadísima.
¿Dónde estás? Todo morto. Eu creo. É que se non, Vas a ver. se non... Caín. E tiña cousas boas, No, Tiña- pero onde caíche? A corda está liana que ti saltaras, Merce. Creo que está para atrás de ti, Brais. Camiña para atrás, corre para ali. Corre, Está corre, ali, está ali, estou vendo o corpo, non? Ah, non. Ah, vale. corre, vale. Brais, corre recto. Sin medo. Pero xa están eles. Xa te viron. No, Ah, non me está aquí, vi. está aquí, está Ahora. aquí, está aquí. Está o seu cadáver aquí. Tiña auga, tiña un gancho, tiña unha mochila. Mima, estos bananos. Non sabemos cal é a boa. Tira no suelo. Vou- Tira no suelo. Vou E facer agora un, vai pa ela. vou facer un raid. Cerro stream. Vale. Veño ahora. Vamos a... Aquí a esto, un momento. ¿Cómo? Onde está Cibra? Aquí. Ali. Non me podo silenciar no xogo? Ajustes? ¡Hijo de puta! Non se pode, chaval. Ui, Jódete. Ah, burra. Pensei que se podía. Hai un que pon un botón para silenciar, creo, algo así. Pero cale. Joder, pon pulsar para silenciarse, pero non sei que botón é. A ver, controles. Así xa mires. A ver, espera. Que me axuden estes. Axudadme aí. Axuden estos. Accesibilidad, no. Gráficos, no. Sonido. No. Cámara e Vou polos acción. maletos. Sonido. É logo onde vamos. Davis, Pulsar hai un para cañón. hablar. Vale. Davis hai un... Oi, bo. Ahora non me, Hai un cañón, ahora non me sí. escoitades, non? Non me escoitades. Por certo, non sei Non me se é vivo escoitan. que acaba de petar o chingo venenoso. Sí. Merce? Vale, pois entonces Vale, vale. voulles poñer aquí tamén o sonido ao mínimo para non escoitalos. Aí está. E vamos a facer un raid al xente. A ver quen está conectado. Aquí está o noso colega. Pasadevos todos a saludar, que este chaval sempre ten moi pouca xente e seguro que lle fai ilusión. Así que fago vos o raid. Veña, avisovos por Discord cando faga stream. Pasado o Discord tamén. Unídevos ao raid, anda. Un saludo. Went to hell, I met some friends. You know it's not that